máis, tío, lo tenemos, keep playing that defense. Porque tamén é certo que eu creo que podíamos ter máis partidos ganados, pero bueno, eso vamos a deixar para os análisis finales, nada máis. Pero bueno, estamos aí, disfrutamos, está disfrutando a xente, e nosotros tamén, e os xogadores. Entón, que máis podes pedir, non? Para acabar de oitavo e loitar polo título, necesita agora gañar o domingo no Sara Bilbao. Gañar e agardar. Dúas opcións. Ou perde Gran Canaria e Bluesense lle rescata 16 puntos do averaxe, ou no Palau falla Unicaja. Todo natural, o Barcelona está defendendo a súa terceira plaza, pois o natural é que gane o Barcelona. Pero bueno, eso xa hai que deixar. Nosotros o que temos que facer é ganar nosotros. E despois chegarán as sumas e tal, e se nos toca a nosotros ese extra, como decíamos, estupendo. Se non xa o temos, disfrutaremos o último partido ali, nos despediremos para a próxima temporada, que nos quiten o bailado. Raúl López quixo agradecer neste momento de xúbilo o esforzo de todos. Desde os membros do Consello ata os afeccionados. Desde os empregados ata os xogadores. Eu creo que cualquier xogador hoxe do Obradoiro é codiciado en cualquier equipo. Pues somos ejemplo, eso. Eu estou en partidos e me preguntan, sempre me preguntan, se non é por un é polo outro. Tal. Habrá dificultades, a mí me gustaría renovar ya todos, desde o primeiro hasta o 12º, porque os 12 o merecen. E alertou o tempo sobre o futuro. Pase o que pase na última xornada, se non hai axudas públicas, o orzamento volverá a baixar no vindeiro exercicio. Eu creo que nosotros somos un club que tendríamos que ter axudas, e témolas que ter, porque senón isto tende a desaparecer, non hai maneira, é dicir, aí xa non serían milagros, aí sería, pois, ou non cumplir cos pagos, e iso non o vamos a facer, ou abocarse a desaparecer. Entrementres, Galicia goza coa casta dun grupo indomable. Coas cámaras da Televisión de Galicia, o obxectivo é o playoff este domingo. Sorpresa ata para aquel que hai 8 meses se achegou ao pozo e tirou unha moeda na procura dun desexo de nome permanencia. $12:15, señoras e señores, un saúdo e moi bons días. Imaxes en directo do pabillón multiusos Fontes do Sar en Santiago de Compostela. Unha pregunta está agora mesmo no aire. Haberá ao final deste partido festa ou festón? A temporada de Bluesense Monbus Obradoiro pode pecharse dun xeito realmente excepcional. Xa é histórica. Xa é neste momento o mellor que se pode buscar nos seus anais, pero pode acabar máis a lodo sobresaínte con matrícula de honra se consegue gañar no seu partido e se falla. Ben, Unicaja no Palau ante o Barça ou noutro partido Gran Canaria perde ante Valladolid e Bluesense Monbus e quen de recurtarlle 16 puntos no básquet a verás xeral. Así está agora mesmo a situación para Bluesense Monbus con 13 minutos 48 segundos pro inicio do partido. No multiusos Fontes do Sar, xa ven todos vostedes, vaise pouco a pouco enchendo. Mañá de domingo, como digo, realmente histórica, un ambiente sensacional. E no equipo, pois bueno, dentro do equipo, como dicía o propio adestrador Moncho Fernández, dá sensación de que venres en día de colexio, que están todos desexosos de xogar este partido e de que a xesta, o que parecía realmente inviable hai 8 meses, acabe por concluirse. Bluesense Monbus, Uxue Bilbao Basket será o principal partido que veremos na televisión de Galicia, pero estaremos nun carrusel que nos levará prácticamente ata as 2 da tarde, moi pendentes, por suposto, tamén en directo do partido do Palau Blaugrana, dese Barça Unicaja, e tamén do que suceda en Canarias, co enfrontamento entre Gran Canaria e Blancos de Rueda Valladolid. Todo en directo na televisión de Galicia, cos comentarios dun servidor, de Gustavo Varela, de Adrián Alonso e de Tito Díaz, o noso analista. Marchamos en directo xa ata a pista con Moncho Fernández e con Sergio del Pon. Adiante, Sergio. Hola de novo, saúdos desde Osar. Estamos con Moncho Fernández. Moncho, bons días. Hola, bons días. Como estás? Moi ben. Bueno, falaba onte con Corbacho que les di que queren volver o luns. Tú, me imagino que tamén. Eu quero volver, claro que quero volver. Quero volver mañán a traballar e a preparar o playoff. O gallá seña así, estou desexando facelo. Que sensacións tes de aquí e do Palau? Bueno, mira,
do Palau despreocúpame, non? Porque o que non depende de nós é absurdo que nos preocupemos. Vamos a estar centrados no que pasa aquí. O que estou seguro de que os rapaces van a darlo todo, non? Por acabar esta victoria, conscientes da dificultade, pero que van a deixar a pel no intento. E é o que les decía, vamos a estar pendentes do que acaece aquí na nosa pista, porque paso que pasa, a nosa xente merece que nos despidamos con unha victoria. Bueno, se non hai playoff, hai festa, e se hai playoff, hai festón. Sí, nos queremos festón, no, queremos festón, queremos aproveitar estas oportunidades que acaecen cada moito tempo, no, para un equipo humilde como nós, entón vamos a darlo todo porque a victoria quede na casa. Bueno, pues gracias a Moncho Fernández, hai optimismo aquí no SAR, todo o mundo espera a victoria de Obradoiro e a derrota do Unicaja. Bueno, pois esa é a primeira premisa, que gañe Blues Monbus e falle Unicaja. Parece sobre o papel o máis, o máis doado ou máis factible para Blues Monbus. A outra alternativa, que Gran Canaria caia no seu feudo ante Valladolid, ante un Valladolid que non se xoga nada, que chega mermado, pois parece menos probable, e que a máis Blues Monbus tería que remontarlle o conxunto de Pedro Martínez 16 puntos na diferencia no básquet entre os marcadores dos dous partidos. Dicíamos, Blues Monbus chega a este encontro pois esperanzados, e escoitábamos o adestrador, conscientes de que queren seguir na pelexa, de que o Luns, como din eles, queren seguir adestrando e traballando por seguir facendo historia. Blues Monbus acumula 3 victorias nos últimos 5 partidos para un total de 17 victorias e 16 derrotas no cómputo xeral da temporada. Sube Bilbao Basket é agora mesmo 7º clasificado e o terceiro mellor ataque da Liga. Leva tamén como Blues Monbus 3 triunfos nos últimos 5 partidos. Tito Díaz, exadestrador, exxogador, exxogador, adestrador de baloncesto, comentarista da Televisión de Galicia. Moi bons días. Moi bons días. Bueno, o que dicíamos, non? Eu creo que a sensación, festa ou festón. Hai que felicitar antes de nada a Blues Monbus, pase o que pase esta mañá, porque a súa temporada é realmente espectacular. É o que decía Moncho, para un equipo humilde casi impensable. É un equipo que fixo os deberes xa hai tempo, que está a xugar por unha situación de playoffs que era impensable a principio de tempada, con un presuposto escasísimo, competindo con equipos, con clubes con moitísimo máis presuposto, pero tamén é unha tempada para disfrutar. O conseguiron. Este é un partido para xugar, como decía Moncho, ao 100%, pero tamén para disfrutalo, sobre todo os que estamos fora, porque a situación de chegar a unha última xornada con todas as opcións moi vivos, porque Unicaja ten que gañar no Palau, que non é unha pista fácil, non é unha pista doada, máis tendo en conta que o partido de Unicaja no Palau vai ser o primeiro partido que o Barcelona xogue na casa despois do semifracaso da Final Four. Entón, hai que limpar a imaxe. Hai que limpar un pouco a imaxe. Sí, sensacións, para eles, claro. Penso que para eles vai ser importante. Oye, dicía Tito, eu que isto é festa ou festón, que era algo impensable hai 8 meses, e se nos remontamos aí, pois eu creo unha temporada, que lle dicir a Tuki Bulfoni, o que era capitán de Obradoiro, que ia volver por estas datas a Santiago, e o que era o seu equipo, o que o equipo do seu corazón de sempre, ou ata sempre, estaría agora mesmo loitando por estas cotas. Con Tuki está Sergio. Adiante, Sergio. Bueno, de novo saúdos desde o SAR. Estamos con gran capitán. Hola, Tuki. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien, contento de estar de nuevo acá en el SAR. Veo que aquí sigues ejerciendo de capitán y de ídolo. Bueno, no sé, acá estuve realmente muy bien. He tenido una química con la afición realmente muy buena y bueno, contento por todo eso. ¿Qué tal te fue en tu país? Bien, al principio un poquito empezar de cero, adaptarme, y a medida que fue pasando el tiempo, la verdad me fue bien. ¿Y la campaña de Tusés? La vengo viendo y la verdad es una campaña excelente y ojalá que se pueda culminar bien. ¿Tú qué crees, que va a entrar en playoff o no? Yo me hice una nota hace medio año y le dije que para mí entraban. Sigo pensando lo mismo y bueno, ojalá que pueda suceder. Gracias, Tuki, que disfrutes. Bueno, muchas gracias a ustedes. As palabras de Tuki, que está aquí para animarse tamén a Blues Monbus Obradoiro. Pois claro que sí, o Tuki Bulfoni está por aí. Tamén tiñamos oportunidade de ver entrar no pabillón a Oti Norris, o que fora, estrela daquel Barcelona rutilante. Eu creo que todos lembramos as súas encoradas loitas con Fernando Martín, con malogrado Martín. Logo veremos se temos oportunidade de escoitar a Norris. E como digo, pouco a pouco se vai enchendo o pabillón do SAR. Soa Miguel Ríos, o benvidos na megafonía do multiusos. Como digo, pouco a pouco se vai animando a bancada. Vai se registrar un cheo realmente extraordinario, un ambiente de baloncesto
pois dificilmente mellorable dentro das canchas de ACB e como lles comentaba, pois Blues Saints Montbus chega con 17 victorias, 16 derrotas, camiño das 18. Bilbao, bueno, conseguiu 19, un Bilbao que chegará a este partido coas baixas de Basileiadis, do ex de Obradoiro, con Hamilton tocado e atención sobre todo a esas dúas ausencias, bueno, sobre todo a ausencia de Basileiadis e a probable pouca participación de Hamilton, dito porque son homes fundamentais. Sirva un dato, entre Basileiadis, Hamilton e Mumbrú aportan máis do 50% dos puntos de Uxue Bilbao Basket. Así pois é algo do que se pode aproveitar, en teoría se ten que aproveitar o equipo galego. Bueno, por un lado sí, por outro lado esas ausencias tamén propiciaron a emerxencia de un xogador como Pilepic, que nos últimos partidos está a convertirse no seu referente ofensivo, e Mamadou Sam, os dous, un pivo de 2'08 que está a coller tamén protagonismo. Nos últimos 4 partidos de Mamadou Sam temos aquí notado que leva 13 de 20 en tiros de 2, non? Sí. É dicir, son dous xogadores que chegan frescos, con moitísima hambre, con moitísimas gañas de xugar, que están a reemplazar aos que non están. Por certo, Mamadou Sam, o que actuará pois moitos minutos como center do Uxue Bilbao Basket e irmán de aquel Sam que pasou polo Real Madrid, que estivo nos Pistons, tivo unha carreira do máis axetreada na NBA, pasou por Denver, polos Clippers, polos Knicks, polo Real Madrid. Bueno, estivo tamén como xogador vencellado Barcelona en Cornellà del Prat e acabou en Irán. Estaba xogando en Irán no Makram, onde coincidiu con Kambala. Foron campións de Liga en Irán con outro ex do Real Madrid. Dicío que estaba Norris no pabellón e con él está xa Sergio. Volvemos con él. Un mito do baloncesto, Audi Norris. Audi, buenos días. Buenos días. ¿Qué haces por aquí? Hombre, viendo buen baloncesto. Bueno, ahora tú tienes cierta vinculación con Galicia, sobre todo con Santiago, ¿no? Hombre, cada año yo vuelvo aquí. Más que nada tengo muchos amigos en Vigo. También para aprovechar los campeonatos de cadetes. Y hoy considero el partido de hoy. Es un partido no puede perder, ¿no? Bueno, ¿cómo ves? ¿Tu Barça qué va a hacer ante Unicaja? Bueno, no sé. Yo siempre digo este año, este Barça es muy irregular jugando. Hay partidos que juegan muy bien y hay partidos que no. No sé, 50-50 con este partido. ¿Qué te parece la campaña de Obradoiro? Bueno, hoy es win or go home, ¿no? Es ganar o... pues hay que ganar hoy. Estuve con Corbacho otro día y yo tocado su mano para dar un poco de suerte. Bueno, pues gracias Audi, as palabras de Audi Norris que tocou a man de Corbacho para darlle sorte. Bueno, pois o gallá que a man de Audi Norris sirva de estímulo e sirva de guía para a man de Corbacho. Eu quedaríame tamén con iso de Audi Norris. O 50% ve o seu irregular Fútbol Club Barcelona. Presentación los ar de Blues Saints Montbus. Un segundo, su último consello y estamos cos 3 partidos. De novo en directo na televisión de Galicia no momento no que se vaya a proceder a entrega o mellor xogador da temporada, xogador revelación a Salah Meisley. Aí está o primeiro tunecino que pasa por la Liga Endesa, xogador revelación a criterio de xogadores e adestradores. Por diante de Hamilton, de Nogueira, de Corbacho, 65 puntos para él por 60 de Nogueira e de Corbacho. Así están as cousas no SAR. Marchamos rapidamente ata o Palau, ata o Barcelona. Primeira conexión co Palau para saber se ao final vai xogar ou non Navarro. Era dúbida. Adrián, moi bons días. Bos días, Óscar Tito. Pois non é o descarte de Xavi Pascual para esta última xornada. Juan Carlos Navarro non estará sobre o parqué de un, como ven, semibaleiro Palau Blaugrana. Apenas afluencia de público nesta mañá de domingo en Barcelona. Un Barcelona que chega con todo resolto, vai a ser sí ou sí terceiro. Todos pendentes do que faga un Unicaja, no que non estarán nin Marcus Williams nin Simón. O Barcelona sae esa noticia, non está Juan Carlos Navarro. Pois a noticia en Barcelona é que non xoga Navarro. No SAR soa o miudiño.
que non sexa o último miudiño da temporada. Todo preparado no SAR, buscamos conexión con Gran Canaria. Gran Canaria, Blancos de Rueda Valladolid. Gran Canaria, por suposto, Gustavo Varela, moi bons días. Tampouco quere quedar fora da loita polo título. Que tal, Óscar? Moi bons días. Gran Canaria toda a temporada entre os 8 mellores da Liga vai ter a presión de ter que gañar o partido para non depender de outros resultados. Problema na posición de pívot coa ausencia de Xavi Rey, a piques de principiar este partido no Centro Insular de Deportes. Gran Canaria, Blancos de Rueda Valladolid. En Osar tamén está piques de comezar. Acaban de sair a cancha os xogadores de Blue Sense Monbus. Quinteto de Moncho Fernández, o composto por Andrés Rodríguez na dirección, máximo asistente da Liga. Aí está o éxito de Andrés, quedará tamén como mellor asistente, mellor pasador da Liga Endesa. Se o fixera, se afora máximo asistente por todos os lugares polos que pasara. En Polonia, en Puerto Rico, en fin. Andrés Rodríguez na dirección, Bumper Diguar nas alas, Kendall Maisley por dentro. Quinteto de Bilbao con Sises, Pilic, Herbel, Mumbrú, Hamilton. Os colegiados, os encargados de dirigir a contenda son García Ortiz, Peruga e Calatrava. Como les comentaba, Blue Sense Monbus llega con 17 triunfos. Uxue Bilbao Basket con 19. Atención las baixas de Bilbao, Rakovic e sobre todo Basileiadis. Y atención tamén o estado físico de Hamilton, que de momento sai no quinteto titular. Preparado o colegiado, preparado García Ortiz para lanzar ese primeiro balón ao aro. Acaba tocando ese esférico Hamilton, conduce xa Sisis para Uxue Bilbao Basket. Primeira posesión no multiusos, manexa Herbel, pide Mumbrú, emparellado con Pumprala. Sisis, de nuevo con Herbel, amaga o pase, aí está Herbel, penetración, acaba chegando Maisley poniendo o primeiro tapón. Tapón de Salam Maisley, primeira acción intimidatoria do pivote de Blue Sense Monbus. Isto que acabamos de ver, vamos a ver moitas veces, Herbel xugando de fora cara dentro e Mumbrú tratando de postear. Aí está metendo balón dentro, Diguar para Kendall e hai falta persoal, primeira falta persoal de Pilevic, que quedará aí no cambio con Livon Kendall. Aí está Pilevic, atención o que está medrando este xogador nas últimas datas. A vida conta das baixas do Uxue Bilbao Basket. Aí está Kendall, balón de Kendall para Diguar, a tripla de Diguar, 3-0. Acaba de anotar Ben Diguar, 3-0 Blue Sense Monbus. Pues está ben empezar así, ¿eh? Sí, señor, importante ir cogiendo confianza. Ahí está Mumbrú, Mumbrú a man de Pumprala, ayuda de Andrés. Balón para Sisis, reclama bloqueo de Hamilton. Salam Maisley na ayuda, piques de facer falta. Acaba abrindo para Pilevic. Herbel, atención, 5 segundos. Ahí está Herbel con Diguar, lanzamiento de Herbel, nada. Castañazo, rebote para Maisley. Moi ben a defensa do Obradoiro, que fan 2 contra 1, recuperan e despois aguantando ben o 1 contra 1. Andrés Rodríguez. Perros de Obradoiro, Obradoiro no ateigado multiusos do SAR. Balón para Kendall, suspensión de Kendall, lanzamiento liberado, 5-0. Anotó un Livon Kendall. Inicio fantástico para Blue Sense Monbus. Están enchufados, agresivos en defensa, con acerto en ataque. De momento muy bien. Ahí está Mumbrú tratando de poner respuesta para Uxue Bilbao Basket. Mumbrú, ayuda de Maisley, o salto, rebote para Hamilton. Acaba capturando Maisley, ahí está Maisley en la carrera. Maisley, balón de Maisley para Kendall, pide de nuevo Maisley, balón para Maisley, pasos. Sí. Hay pasos, escaparonse Bueno, ya espesa Maisley. Se era moito, ¿no? Primeiro sae botando un xogador dos 17, despois recibir en carreira tan lonxe do aro, non é fácil controlarse, non facer pasos. Eu creo que precisamente é o que lle está pasando neste momento a Maisley, que lle é difícil controlarse ante este ambiente, ante esta presión, ante tanta motivación. Manejando a Pilevic, con el Diguar, Hamilton, recibe Sisis, con Andrés. A presión en defensa de Blue Sense Monbus. Sisis, balón para Mumbrú. Presionado ahí por Diguar. O lanzamento de Mumbrú, esgotaba esa posesión, nada, rebote para Herbel. Saca Herbel, 24 máis para Bilbao. Sisis na penetración. O lanzamento ante Maisley, con fortuna dentro. Anota Sisis, primeira canastra para Uxue Bilbao Basket. Sí, un amago rebote de ataque despois dunha boa defensa. O tiro de Mumbrú con un defensor diante. Pero bueno, o rebote de ataque sempre propicia unha outra situación que aproveitaron moi ben os de Bilbao. Ahí está Kendall bloqueando para salida de Diguar. Balón para Diguar, lanzamiento liberado, tripla de Diguar. O bloqueo de Kendall, a saída de Diguar, tripla de Diguar, 8-2, 6 puntos Diguar. Diguar enchufadísimo. El Salam Maisley motivadísimo. Hay que frear un pouco toda esa extra motivación, que tamén é difícil ás veces. Ademais o 2 contra 1 tan lonxe do aro, porque nin ameazaba triple. Hamilton tampouco é un
tirador de 6,75, ¿no? Entonces, bueno, hai que controlarse un pouco, ¿no? Claro que sí. Que a cabeza predomine sobre o corazón, ¿no? Por certo, estamos falando de Salah Maisley, que no seu ano de debut nesta Liga Endesa, xa ben, xogador revelación, acaban de ver aquí o trofeo, pero ademais é que está a nada. Lanzamento de canastra agora de Hamilton, está a nada de acabar como o máximo taponador da Liga e tamén como xogador que máis mates e quen de conquerir nunha temporada, esta temporada en ACB. Sí, é un aspecto para mí moi importante, que é como creceu como xogador. Mira, aí está precisamente Maisley, vai a sacar a falta Hamilton. Sí, estaba defendendo por diante, moi ben o pase de Andrés por encima. Estaba a decir que como creceu como xogador, cando chegou aquí na lectura de xogo, no xogar dentro do xogo do equipo, aí tamén ten moito que agradecerlle aos adestradores, a Moncho, a Víctor, a xente que traballou con el, porque a verdade é que fixeron un traballo moi bon con el. E a min engadiría, bueno, gustaríame engadir igual, non sei que pensas ti, o traballo de Andrés. Tamén, Andrés, que eu creo que tamén, vamos, polo que sei e polo que vivín, creo que tamén foi importante no medrar deste xogador. O lanzamento de Diguar, agora non quere, no rebote, acaba apañando Pumprala. Aí está Pumprala, acaba con Herbel, balón para... Pumprala sempre facendo o traballo sucio. Primeiro a defender ao millón aleiro, está a traballar contra Mumbrú, tratando de que non postee, tratando de que non tire cómodo por un lado. Logo no xogo sin balón, entrando ao rebote, un xogador sacrificado, un xogador de equipo, e que ademais, cando ten que anotar, tamén anota, ¿no? É un xogador que ademais renovado polo Bluesense Monbus. Para mí un xogador importantísimo nesta boa tempada do Bluesense Monbus. A Fresquilla indicou que o balón será para Bluesense Monbus. Moverá Andrés, balón de Andrés para Pumprala. A man por detrás de Mumbrú, falta de Alex Mumbrú. Primeira falta persoal de Mumbrú. Está a 12 minutos, Mumbrú 2,20.000 na Liga Endesa. Bueno, importante que vaya a sacarlle faltas a Mumbrú na ausencia de Costas Basiliadis, pois pasa a ser un xogador referencia no ataque dos aleiros de Bilbao. Aí está o balón para Kendall, Kendall forzando a Herbel, reactifica Herbel, balón para Diguar, Kendall, demasiado, non puido Kendall, balón de fondo, Uxue Bilbao Basket. Sí, Kendall intentou atacar a Herbel 1 contra 1, eso fai ben cando o seu defensor é un center, un xogador máis lento, pero contra Herbel aí vai a ter máis problemas. Hamilton, diante del Maisley, balón para Herbel. Herbel para Mumbrú, o lanzamento liberado de Mumbrú, quedase curto no rebote, agarrou Herbel a Kendall, falta persoal de Herbel. Sí. Tal vez a ventaxa de Kendall sobre Herbel sexa no poste baixo. Seguro que en alguna ocasión o tratarán de buscar. Terceira falta persoal de Uxue Bilbao Basket neste primeiro cuarto. Sacará de fondo o conxunto galego. Moveu xa Diguar para Andrés Rodríguez. 6 minutos e medio para a conclusión do primeiro cuarto. Manexando xa en bonus o conxunto de Coxas Casicaris. Pumprala, balón de Pumprala para Andrés. Atención, movimento de Diguar. Recibe Diguar con Grimao, balón de Diguar, Pumprala, canasta de Pumprala, asistencia de Diguar. Sempre aparece nos xogos en balón, dá un corte, sempre abrindo unha línea de pase, un xogador extraordinario nos xogos en balón. Mide moi ben o tempo dos desmarques. Sí. Aí está Sisis, suspensión de Sisis, esa non entra, sí, acaba entrando ese lanzamento de Sisis. Segundo balón con algo de fortuna que lle entra Sisis. 4 puntos pro base. Pero o señor dos anéis, como lle chaman no seu país. A penetración de Pumprala non, rebote para Hamilton, a piques de pisar. Pero moi ben Hamilton, na intimidación e no rebote, rapidísimo. Despois de intimidar, o rebote moi rápido. Aí está Grimao, o corte de Grimao, toca Maisley, 2. Sí, tocou. El Zabale, tocou Taboleiro, serán 2 puntos para Bilbao. Pregunta por qué, pois por eso, porque tocou Taboleiro antes. Sí, señor, está de momento Bilbao neutralizando a explosiva saída de Bluesense Monbus. Marchamos a Topalao para ver como está ese Barça Unicaja. Se manda un non o Barça diante, Adrián. Pois de momento boas noticias no Palau Blaugrana. O Barcelona saliu con gañas este partido, vai por diante 10-6. Cando xa levamos disputados prácticamente 5 minutos e medio de partido. Lembren, Navarro non xoga o partido, pero de momento nun Palau Blaugrana prácticamente baleiro. O Barcelona manda, polo tanto, resultado positivo para Bluesense Monbus. Agora, coa canasta de Marcelinho, 12-6. 12-6 arriba, está gañando Barcelona. De momento marchan as cousas ben para o conxunto galego. Rosar acaba de entrar. Mamadou Sam, vai ao banco Hamilton. Xa lles dicía que está mermado físicamente o center titular de Uxue Bilbao Basket. Sí, ademais ten tamén a ausencia de Rakovic. É dicir, los pivos están sustos, ¿no? Tal vez ao longo do partido eso podelles pesar. E víamos tamén o saúdo agarimoso de Maisley para Sam. Son 2 africanos, un senegalés, outro de Túnez. E bueno, aí están as cousas. Que ten eso de compartir continente. Grimao, a presión de Bluesense Monbus, hai falta de Andrés Rodríguez.
Mamadou Sanz é un xogador novo, un xogador de 23 anos. Meisli, a verdade é que tamén é un xogador bastante novo, ten 26 anos, pero como comenzou tarde no baloncesto, leva 5 anos. Sí, leva 5 anos xogando. Parece increíble que este xogador antes do básquet se dedicase, bueno, ata aí 6, 7 anos a xogar o fútbol, con 2-17. Bueno, gustaríame telo visto, non sei se haberá por aí algún vídeo, pero podría ser moi curioso. Sí, probablemente. Él sempre di que nos levaríamos unha sorpresa, que era un mediocentro de moita calidade. Desde logo, ágil é. Mira Grimao, balón para Mumbrú, carga Mumbrú, ataque. Sí, moi ben. Ataque. Chegou moi ben. Chegou moi ben Meisli, colocouse moi ben. Bueno, estes son detalles que cando chegou a Liga Endesa non facía. Estas son cousas, bueno, igual se está movendo un pouco, non? Está movendo dentro, casi, do semicírculo. E dentro do semicírculo tamén, sí. Pero bueno, son detalles que está lecturas defensivas, lecturas ofensivas, xogar dentro do xogo do equipo. Nesto medrou moito. Aí está o traballo dos adestradores de Lucens Mombús. Pois vaise Alex Mumbrú, ese é o detalle. O cabo, segunda falta persoal de Mumbrú, vai no reservar Katsikaris. Falta importante. O banco Mumbrú. Balón para Andrés, diante del está Sisis, enganchado Diguar, tratando de salir perseguido por Raúl. Balón para Kendall, o amago ante Sisis, mete a man Raúl López, problemas para Kendall, recibe Diguar, a tripla que boa, tripla que non entra, no rebote chega Meisli, 24 a máis, Blues 6 Mombús. Andrés, defendido agora por Mamadou Sam. Mete dentro para Meisli con Sisis, uy, que canastra fácil, acaba chegando Sam. Unha mágoa moi ben leído por Andrés, moi ben leído por Meisli. Fixeron o máis difícil e fallaron o máis fácil. Igual hai un pouco máis de metela para baixo, en menos de buscar o tabuleiro. Herbel, hai falta, cúmprala. Para a ausencia, non estando Basileiadis, estando Mumbrú no banquiño, o equipo de Bilbao agora é pequeno. Están a xugar con 2 bases, pasa Cisis a xugar de escolta, pasa Roger Grimao a xugar de aleiro alto. Antes estaba emparellado Cúmprala con Mumbrú, agora con Grimao. A primeira falta persoal de Pavel Cúmprala. 3 faltas no cuarto para Lucens Mombús, 6 para Bilbao. Balón para Sam, quedou aí medio enganchado, pelea Sam co balón, recupera Kendall. Moi ben, Cúmprala outra vez, Aí está Cúmprala. Na recuperación, na contra, balón para Diguar, asistencia Cúmprala, canastra Diguar. Anota ben Diguar, 8 puntos Diguar, 14 Lucens Mombús. Collendo ritmo a partir da defensa, a agresividade defensiva lles dá ritmo, isto conseguir canastas así contraataque vai salir moi ben. Aí está Raúl López remontando, deixa para Sisis. Hai falta. Pisou Sisis, balón de novo para o conxunto galego. A agresividade na defensa dos bloqueos, a actividade activa a defensa, o equipo está moito máis activado e lles pode dar ritmo, como acabamos de ver agora, salir rápido ao contraataque. En un partido como este, donde hai moito en xogo, facer así algunha canasta doada de vez en cando senta moi ben, ¿no? Dá confianza. Pois de momento aquí onde están as cousas máis desparelladas. En Gran Canaria está gañando por 2 Gran Canaria, no Palau está gañando por 2 o Barça. A tripla de Meisli que non, o salto de Kendall, balón para Sisis. Estaba a traballar ben Kendall para recibir no poste baixo, un pouco máis de paciencia viríalle ben. Deixou Herbel para Grimao. Grimao ten diante de la Cúmprala. Sam para Herbel. Raúl López. 11 segundos de posesión. Sae Sam, vaya bloqueo. Raúl López mete para Sam. A ver quién digan los colegiados que hay falta de Kendall. Sí, claro. A falta de Kendall. Quedou emparellado con Sam. Será a primeira. Aí, coa man esquerda, eu creo que entenden. Sí. A falta de Kendall, primeira falta de Kendall. Ahora entra Moerman, cuidado con este jugador, sí. Que é un jugador, si recordamos na primeira volta, foi o xogador decisivo, xogador decisivo con 4 triplas, un ala pivo que xoga aberto con moi boa man no partido de ida. Creo recordar 3 ou 4 casi consecutivas. Prácticamente no segundo cuarto se analizou, rompeu o partido. Acabou gañando aquel primeiro partido, partido da primeira volta, Usue Bilbao Basket por 11 puntos. Recupera xa a posesión o conxunto galego. Balón para Cúmprala, Cúmprala para Andrés. Atención ao corte de Diguar. Sae Meisli. Andrés, aí está 2 para 2. Escapouse ya a pelota Andrés, recupera Usue Bilbao Basket. Eso que estaba tratando de xugar por enriba con Meisli. Estaba tratando de medir aí o tempo para poñer ya e acabou escapando. Sí. 3 minutos para a conclusión do primeiro cuarto. Os 2 equipos en bonus. Raúl, Sisis. Aí está Sisis. Sisis, falta de Diguar. Bueno, tal vez innecesaria porque estaba Meisli aí preparado para a axuda. A ver, a tiros libres para Sisis. Como lles comentaba, un xogo, perdón, sí, é que un xogo ao xogar con 2 bases
o xogo exterior é moito máis fluido, hai que ter máis cuidado en defensa, tratar de parar controlar os uns contra uns de Cisis e de Raúl López. Pois hai tempo morto aquí, logo continuará con tiros libres para Cisis. Marchamos ata Barcelona para saber como van as cousas, Adrián. Siguen ben as cousas, Óscar, no Palau Blaugrana. 16-12, pouco máis de 2 minutos por xogar deste primeiro cuarto. A noticia, aí o ven o debut do grego Mavro Kefalidis, que de momento leva a actuación bastante máis que positiva. 2 puntos, un roubo de pelota e unha asistencia. Realmente imos ver se lle vale o Barcelona para manterse no partido como está a ser de momento. Polo momento, 4 arriba o Barça, todo ben no Palau Blaugrana. Gaña por 4 puntos o Barcelona Rigal a Unicaja. Mentres no multiusos do SAR continuamos co tempo morto. Aí vemos a Moncho Fernández, tempo morto, que por certo está sendo festexado na bancada con caretas coa faciana do propio adestrador. Aproveitamos o tempo morto para marchar ata Gran Canaria para ver como vai ese Herbalife Blancos de Rueda, Gustavo. Pois aquí tamén tempo morto que acaba de pedir Valladolid, porque marcha de 6 puntos Gran Canaria, 21-15, comezou mandando Valladolid cun 5-10, o parcial de 10-2 puxo por diante o Valladolid, que agora mesmo ten, grazas ao traballo de Brad Newley, con 7 puntos, ten esa máxima vantaxe de 6-21-15 a un minuto para rematar o primeiro cuarto. Pois Newley, xogador de momento referencia en Gran Canaria. Vemos a actuación destacada de Mavro Kefalidis en Barcelona. E no multiusos do SAR de momento que está brillando Tito é Diguar. Ele está poñendo os puntos e ás veces Maisley, que aparece para, bueno, pues para poñer un pouco a xente en pé, que é algo que se lle dá fenomenal a él. Exacto, e o traballo de outros xogadores. Andrés levando o tempo do partido, controlando ben o xogo de ataque e defensa. Pavel Pumprala facendo o traballo oscuro. Bueno, de momento o Obradoiro está a funcionar como equipo. Sí. Segundo tiro libre para Cisis, o Señor dos Anéis, como les decía, por donde pasa, títulos que apaña. Increíble o currículo deste home. Segundo tiro libre, Cisis dentro, 14-9, Uxue Bilbao Basket. Ollo as porcentaxes e as estadísticas, son equipos moi parellos. Uxue e Blue Saints Monbus. Hai unha diferencia, eu creo que marca a situación na táboa, que é a porcentaxe de 2 puntos, 54% para Bilbao, pero no resto están moi semellantes. Está Diguar a traballar contra Raúl, tratando de buscar mira Maisley acaba levantando e anotando. Que ben recuperou ese balón, como lanzou o balón abaixo, sorprendeu, é rápido como anotou. Rápido, moi rápido, sí, rápido de mans. Estaba Diguar tamén a traballar, porque está defendido por Raúl López. Cuidado con ese lanzamento de Moerman, primeiro a tripla que non entra, rebote para Diguar. Estaba a traballar tratando de recibir de costas ao aro, no poste baixo. Andrés Rodríguez, diante dele está Raúl, pide dentro Maisley emparellado con Mamadou Sam. Recibe Kendall para Pumprala, vai postear aí a Cisis, tratando de sacar vantaxe, o feito de xogar con 2 bases, Uxue Bilbao Basket. Sí, bueno, fallou Pumprala, reboteou Moerman. Sí, é un xogador de 1,95, entón tampouco ten tanta desventaxe. Raúl, marcha Raúl de Andrés, na xuda chega Maisley, saca Raúl, balón fora para Cisis, Moerman para Hamilton para Grimau. Grimau que forza diante del Diguar, o lanzamento de Grimau, rectifica e anota. Sí, pero bueno, a defensa do Blue Saints Monbus moi boa, ¿no? Recuperaron moi ben, aguantaron ben un contra un, a canasta de mérito de Grimau con Diguar diante. 2 puntos para Roger Grimau, 5 arriba Blue Saints Monbus. Pumprala. Ollo a loita dentro, dice, miren como tratan de enganchar o defensor de Diguar. Recibe Kendall, falta de Moerman. Isto fai moito Blue Saints Monbus, dentro do mesmo movimento, opcións para saídas de tiradores Diguar ou, como neste caso, bloqueo para balón interior a Kendall. Como se revolveu Kendall, sacou a falta de Moerman, serán tiros pro canadiano de Blue Saints Monbus. E atención a Corbacho, entra Corbacho por primeira vez en pista. Atención, porque a historia na Liga Endesa está hoxe moi pendente del. Está a 2 triplas de converterse no xogador que acredite máis triplas por partido nunha temporada. Sí. Batir o récord que tiña de Chicho Sibilio. Con 2 triplas establecería a marca en 3,15 por partido, algo que ninguén conseguiu nesta liga. Pero xa saben vostedes que a máis xa superou as 100 triplas nunha temporada, que era tamén un récord histórico. Leva 107. Kendall no segundo, anota Livon Kendall. Así pois, ollo a Corbacho. Sí, Corbacho é un xogador de 28 anos, digamos que chegou un pouco tarde á Liga Endesa, porque chegou con 26. Tiveron unha aparición, pero de pouca participación, pero está a aproveitar o tempo. Aí está Grimau, 1-19. Cambios agora. Filepic, balón para Raúl. Atención por outro lado a Moerman.
Balón para Moerman, mete dentro para Hamilton, emparellado con Kendall. Ahí está o lanzamento de Hamilton. Acaba sacando Grimao, balón para Andrés. Que neste ataque cambiou a defensa de Blue Saints Monbus. Cambiando todos os bloqueos, unha especie de zona de match-up, hai que esperar a ver o seguinte ataque, pero de momento a defensa cambiou, non hai 2 contra 1 directos. Ahí está Hamilton, na marcase de Kendall por dentro, Corbacho, balón para Andrés, asistencia para Púmprala, canasta de Púmprala, asistencia Andrés Rodríguez. Leu perfectamente estar en línea de pase do xogador de Bilbao, aguantou, perfecto o pase, Púmprala unha vez máis xugando moi ben sin balón. Segunda asistencia no partido de Andrés. Acredita 5,93 por partido. Millor nese faceta da Liga. Grimao con Púmprala. O tapón poderoso de Púmprala. Aí está Púmprala na saída Púmprala. Atención a Púmprala. Tense que parar. Quedouse detrás Corbacho. A tripla de Corbacho. Demasiado. No rebote, balón para Kendall. Bueno, saca Kendall. Oye, que vai outra vez Corbacho. Non hai rebote. Aí está Corbacho. Tripla de Corbacho. Corbacho síntese moito. Quen quere rebotes e un sabe que vai entrar. Síntese moito máis seguro xugar cando está a xugar por detrás da línea de 6,75, porque antes puido incluso correr para tratar de anotar unha bandexa, pero renunciou para quedarse no seu sitio, no seu espazo natural. 22-11, máxima diferenza para Blue Saints Monbus. As esperanzas hai que mirar pro Palau. É que non se xoga nada, Valladolid, sí, entón eso podelles pesar tamén. Últimos segundos, aí está xogando Bilbao con Raúl López do lanzamento sobre a bucina, nota Raúl López. Canasta de Raúl López e hai tempo morto rápidamente solicitado por Moncho Fernández para deseñar un ataque en 2 segundos e 7 décimas. Bueno, dá tempo. O importante sería recibir perto da media pista. Vale, grupo, bloqueo. Si no puedes pasar a Rafa, por lo que sea, Robbie, act for goal. If we campas tu Rafa, tu play. Casi 3 segundos. Hamel, se non lle podo dar a Rafa, que entre. Sí, pero bueno, parece que opción será Hamel, ¿no? Sí, pero parece que a primeira opción vai ser parecido a que lo que vemos, que poñer o balón o máis perto posible da media pista para que en un par de botes dá tempo a chegar ao aro e tratar de xugar un contra un, porque o que pasa é que claro, ten un plan B por si o xogador non pode recibir. Hoy un par de datos estadísticos, Tito, 9 rebotes para Blue Saints Monbus por 6 de... Ahí está ese lanzamiento final y acaba. Tal vez puido dar un bote máis, pero sí, Hamel foi... Acaba con ese lanzamento de Hamel e con vantase de Blue Saints Monbus, como decía, acaba este primeiro cuarto coa sensación de que o equipo galego está máis metido, 9 rebotes por 6 de Bilbao, 6 asistencias por 1 de Bilbao. Acabou o primeiro cuarto de momento, marchas ben as cousas, aquí está gañando Blue Saints Monbus. Están nos ar xa os xogadores do Uxue Bilbao Basket sobre a cancha. Antes de que apareza nuestro Obradoiro, marchamos ata Gran Canaria porque dá má sensación de que ali, Gustavo, xa non hai moito partido. Acaba de rachar o partido Gran Canaria, parcial de 13-2 no inicio do terceiro cuarto, 3 triplas, 2 de Tulson, e iso que estaba mancado, unha de Alvarado, gaña 34-17 de máis tempo, sesión de bola Herbalife. 17 arriba Gran Canaria, así pois as esperanzas de Blue Saints Monbus están no Palau. Manexándose Mumbrú, acaba de arrancar o segundo cuarto. Ahí está Mumbrú contra Diguar, o lanzamento de Mumbrú, canastra de Mumbrú. Y atención ahí a Hamel. Vamos ver que lle van pitar falta a Hamel. Una xogada con Herbel. Está a pelear polo rebote con Herbel, sí. Si é falta, posesión. Vamos a ver aí, están a pelear. Ahí está de nuevo a acción. Y efectivamente, primera falta personal, posesión. Primera falta personal de Robbie Hamel. Maneja Raúl, balón para Hamilton. Hamilton, cuidado con Hamilton. Hamilton, protestan desde la bancada, balón para Mumbrú. Mumbrú emparellado ahí con Diguar. Mete para Hamilton, falta de Oriol. Sí, reconoce. Primera falta personal de Oriol. Hoy a Blue Saints Monbus apenas 2 faltas en 20 segundos. Empieza con intensidad de segundo cuarto, no multiusos do SAR. Aparte Hamilton e Mumbrú, que tiveron no banco, agora seguro que saen pois. Mira Mumbrú, balón para Grimao. Grimao tratando de salir. Hamilton, Mumbrú. Ameaza Mumbrú, con él está Diguar. Trata de postear. Preparado Oriol para axuda. Ahí está Mumbrú, pasiño atrás. Lanzamento dentro. Van 2 veces xa que o intenta. É un xogador que aí é especialmente bo porque ademais non vai ao contacto. Dá ese paso para atrás, cara atrás. É un xogador que ten moi boa man. É moi difícil para ese tiro. Pois da man de Alex Mumbrú está meténdose de novo na loita Uxue Bilbao Basket. 5 arriba Blue Saints Monbus. Ahí está Rafa Luz. Luz para Oriol. Oriol acaba sacando a tripla de Corbacho. No, ese rebote alto para Hamilton. Hamilton poderoso ante Hamel. Mumbrú manexando o ataque de Uxue Bilbao Basket. Raúl López bloquea Hamilton. Hai falta de Oriol co corpo. Chegou un pouquiño tarde no trap, no 2 contra 1, no bloqueo directo.
Terceira falta de equipo de Blues Monbus, segunda de Oriol que se va a consecutiva banco. de Oriol. Aí vemos que Ahí chega un está, pouco tarde e para Camacho. Camacho. Efectivamente, a falta clara de Oriol. Como decía, terceira de Blues Monbus. Volve Salah Meisley. Ya saben, récord na ACB en 19 minutos y algún segundos. Anotó 20 puntos e colleu 15 rebotes. Nin Sabonis por aquel de facer iso. Ahí está Herbel para Mumbrú. Ollo que quedan 7 de posesión. Mumbrú de nuevo con Diguar. O lanzamento bonito de Mumbrú. Non, no rebote Meisley. Sí, outro para Salah Meisley. Cuarto rebote de Meisley. Aguantou 20 igual agora. Rafa Luz. Pide Hamel. Hamel, balón para Diguar. Defendido por Herbel. Deixa para Rafa Luz. 7 segundos, hay que comenzar ataque que esto se esgota. Ahí está Rafa, balón para Meisley. A man de Raúl López, Meisley, asistencia de Meisley. Lástima que no vio a Hamel, que estaba completamente só. Mumbrú, balón para Herbel. Herbel rectifica, canastra de Herbel para Uxue Bilbao Basket. Un pouco atascado en ataque Blues Monbus, parece que como máis metido, o sea, todo o contrario do que estaba a pasar no primeiro cuarto neste segundo. Bilbao máis metido e Blues Monbus un pouco máis atascado. Pues atención ao arranque deste segundo cuarto. Balón para Corbacho, a tripla de Corbacho, 3 de Corbacho en un momento importante. Y ahí está, é un momento para a historia que acabamos de vivir en directo na segunda canle da televisión de Galicia. Con estas dúas triplas, Corbacho é o mellor triplista da historia en porcentaxe en triplas por partido da Liga ACB. 3,15 é o que acredita agora mesmo, xa superou a Chicho Sibilio. Aí queda esa marca, outro punto máis para calificar de brillante a temporada de Blues Monbus. Bueno, e a capacidade de desatascar de Corbacho, ¿no? Estábamos a falar de que Blues Monbus está un pouco atascado en ataque, aparece Corbacho liberado. Vale, esa canastra de Mumbrú e hai falta persoal. Mumbrú sabe que é un xogador que ten que asumir responsabilidades e saiu do banquiño neste segundo cuarto disposto a elo, ¿no? Pide o balón, está a traballar, está moi intenso. Está machacando a Diguar, e aí que Moncho opte por sustituir a Diguar e propoñerle outra cousa a Mumbrú. Probablemente Pumpralat. Con Diguar está podendo, hai que cambiar esa marcase. Volve Pumpralat, misión parar a Mumbrú. 6 puntos e opción dun sétimo. O fixo moi ben no primeiro cuarto e vamos a ver se agora. O que pasa é que agora vai ser máis difícil porque Mumbrú xa anotou e xa está con máis confianza. 7 puntos para Alex Mumbrú que deixan en 25-22 o marcador. 7:34 para chegar ao descanso. Ya saben, en Gran Canaria rachou o partido o cadro de Pedro Martínez. Por aí xa non hai que mirar. Toda a atención está agora mesmo posta no Palau en a victoria aquí de Blues Monbus. Balón de Corbacho, Hamel. Pide Meisley, continúa Hamel. Rafa Luz, 5 segundos de posesión. Balón de Rafa para o corte de Pumprala. O reverso de Pumprala, no palmeo Pumprala. Acaba tocando Mumbrú, Raúl López. Estaba a fixar na defensa de Grimao sobre Corbacho. Desde logo, para Grimao non existe o resto do partido, só existe Corbacho. Raúl López. Balón para Grimao. Defendido por Corbacho, Hamilton. Vai forzar aí a Meisley. Reacciona moi ben Meisley, balón complicado, toca Meisley, lástima. Herbel, Meisley, 6 segundos, Uxue Bilbao Basket. É que, pois, rapidísimo. Hamilton é un 2.08. O aguanta perfectamente, é un xogador rápido Hamilton, pero Meisley aguanta perfectamente un contra un. Se nos dicía Andrés en alguna oportunidade, Tito, se nos comentaba que non lle preocupaba entrar aos pequenos cando sabía que estaba Meisley, porque era rapidísimo de pese e que podía facerlle fronte. Os cambios, calqueira xogador dos pivos, tal vez Oriol é o que pode ter a mellor máis problemas de mobilidade lateral, pero tanto Hamel, bueno, de logo como Meisley son xogadores. Anotó Grimao, ollo que está un Bilbao. Hamel, Rafa Luz, Hamel, a tripla non, amaga, deixa de novo para Rafa, hai que tirar, aí está a tripla de Rafa, tripla de Rafa Luz. Importante que colla confianza, Rafa Luz, que anote de fora, para que, bueno, colla confianza, porque probablemente, vamos a ver, porque a penetración de Hamilton, bueno, vaya bandeja a Taua, que arriscou innecesariamente Salah, demasiado longe, pero bueno, claro, cando queres facer unha defensa agresiva, ten estas cousas. Seguro que a faciana de Moncho é por iso. É por iso, efectivamente. Aí está Rafa, balón para Corbacho. A marcase pegaxosa sempre de Grimao o lanzamento. Qué bonito lanzamento de Hamel, tripla de Robbie Hamel. Esas subidas de poste baixo a poste alto, cando recibe é perigosísimo. Ademais que non só tira, senón que ademais encara perfectamente. Encara perfectamente. Sí, señor. Pois de momento no segundo cuarto manexándose de 3 en 3 Blues Monbus. Raúl López, Mumbrú, Raúl.
Y de bloqueo de Hamilton. Ahí está Raúl, con Púmprala. Raúl cambia agora con Maisley. O lanzamento de Mumbrú, canastra por arriba de Rafa Luz. É que como cambiaron os bloqueos, apareceu con Rafa Luz Mumbrú, que é un xogador, bueno, que as sabe todas e aproveitou a súa ventaxa para recibir perto do aro e anotar. Leva 15 puntos anotados Bilbao en apenas 4 minutos y medio de segundo cuarto. E deles 9 Mumbrú, ¿no? Sí, señor. 5-10 Nosar, 3 arriba. 31-28. Ahí está Grimao. Grimao con Maisley, falta de Maisley. Sí. Outra man e outra falta que ben se puido aforrar Sala Maisley. Sendo rápido de pernas, sí, unha mágoa, ¿no? Poñer a man. Segunda de Maisley. Oriol tamén con dúas. Que además aí ten sempre a opción de Hamel por detrás sí, para axuda. Volve Mamadou Sam. Hai cambio no xogo interior de Bilbao, retírase Hamilton. Rembren que en Bilbao falta Rakovic, que falta Basile Yadis e arrastra problemas físicos Hamilton. Falla o primeiro lanzamento libre Roger Grimao. No 79% de efectividade esta temporada o Xue Bilbao Basket. Oxe xa ven, 2 de 4. Segundo de Grimao, con esa mecánica tan particular, pero ao cabo rebote para Herbel. Herbel para Mumbrú, organiza Sisis, pero conxunto vasco. Sí, Sisis que entrou por Raúl. Herbel, Grimao, o reverso rápido de Grimao, con el Púmprala que reaccionou e meteu Yemedo. Hamel, Rafa, balón de... ¡Qué bonita! ¡Qué bonita asistencia de Rafa para Púmprala! Defendeu a xogada e aí está concluindo no outro aro. Unha cousa moi importante, despois do rebote o primeiro pase rápido ao base, un aleiro correndo, xugando sin balón e o balón que vai polo aire, ¿no? E o contraataque perfecto, casi. O lanzamento non asiste Mumbrú, canastra Mamadou Sam. Mumbrú está a tomar o mando das operacións, está a xugar moi cómodo, moi ben, que ter moito cuidado con ele. Rafa Luz. Balón de Rafa para Corbacho, Hamel. Púmprala. Pide de nuevo Rafa. Ahora vais a ir. Todos mirando para Hamel. Recibe Hamel. O lanzamento de 3 de Robin. No rebote Maisley. Con máis altura que Mamadou Sam. Rebote para Maisley. Pedía falta de Sam e de Grimao. A subíos Nosar para esa acción non pitada Maisley. Mete dentro Rafa Luz, balón para Púmprala, saca para Rafa, qué bonita xogada, lanzamento, qué bonita, qué bonita, qué bonita canastra de Púmprala. Moi boa conexión, dentro fora, aproveitar a ventaxa que tiña nese momento Púmprala ao poste baixo, moi ben Rafa Luz, dentro fora e outra vez o balón dentro, e moi ben. Como se están gustando aí na conexión, Rafa Luz de Púmprala, balón para Herbel, a reviravolta, lanzamento complicado, rebote para Maisley, 3-32, outra vez Rafa 30. tratando de correr, tratando de darlle ritmo ao partido, moi ben Rafa. Rafa bloquea a Maisley, piden a continuación, falta de Sisis. Pois sí, primeira de Sisis. Penso que o partido vaya rápido, que despois de recuperación ou de rebote intentar esa primeira opción como a bandexa que vimos antes de Púmprala, sair rápido para anotar canastas fáciles, está moi ben. E Rafa, dende que saiu, antes tamén Andrés, pero dende que saiu Rafa, que sae fresco do banquiño, está ya a tratar de dar ritmo ao partido. Bueno, pues de momento parcial 13-17 en este segundo cuarto. Tempo morto, aproveitamos para marchar ata Cidade Condal para saber como van as cousas para Unicaja no Palau, Adrián. Pois un pouquiño mellor agora, Óscar, porque chegou a estar 3 puntos arriba Unicaja Málaga con varias posesións consecutivas para quizáis ter rachado o partido. De momento, agora empata 29, pouco máis de 3 minutos por xogarse deste segundo cuarto. Parece que parou un pouco de chover no Palau para Plus el Monbus Obradoiro. Partido igualado, empate a 29. Empate a 29, por lo tanto, no Palau, tempo morto no SAR y en Gran Canaria está gañando por 25 puntos no descanso Herbalife. Escoitamos ao adestrador de Bilbao. Just be ready for this dish. Okay. Okay. We need to discuss the ball. But first of all, to set the pick for him. Primero que buscan o pick, víamos os movimentos de Pilipic. Estaba diseñando aí na pizarra un par de movimentos para topar vantaxe na ofensiva de Xue Bilbao Basket Katsikaris. Xa saben que de acabar a temporada, como bueno, de acabar no posto no que están, tocaría o Barcelona no cruce de cuartos de final a Xue Bilbao Basket. Con este Barcelona nunca se sabe, ¿no? Que está o que decía Norris. O que decía Norris, é verdade. Hoxe non xoga Navarro, mañá sí, un día ben, outro día este Barça está moi irregular. Kendall. Pasos. Hai pasos de Kendall. Como se atrapallou aí Kendall, sí, sí.
Equivocouse Kendall, balón para o Usue Bilbao Basket. Tiña unha posibilidade de Bilbao de acabar un posto por riba do que está agora que lle tocara a Valencia, pero claro, esa posibilidade pasaba pola derrota en Zaragoza do CAI ante Murcia, e o CAI está gañando por 20 e tantos puntos xa. Sí, o CAI está a facer unha moi boa tempada. Sí, sí. Balón para Pumprala. Rafa, Corbacho dentro. Bueno. Terceira tripla de Corbacho, tripla para poñer a 8 a Blue Saints Mambus. Este tipo de xogo tamén chegando, cando non pode xogar en contraataque, pois xogar chegando antes de que a defensa se forme, tamén favorece moito as saídas de tiradores. Anotou Sisi, 7 puntos pro Señor dos Anéis. Rafa Luz, 2:40, 6 arriba Blue Saints Mambus. Manexa Rafa, diante del Pilepic. O bloqueo de Hamel para a saída de Corbacho. Todos tratando de buscar a Corbacho. Balón para tripla de Corbacho. Lanzamento 3 de Corbacho. Nin con Cisis pegado. O canoneiro do Sar en estado de ebullición. Tripla de Corbacho. Entrou en racha e ademais moi ben tamén o xogo de equipo de buscalo, ¿no? Saben que está no momento de que está quente e non fai máis que buscalo, moi ben. 4 triplas para Corbacho. Ahí está Grimao. Saca Grimao. Lanzamento de Pilepic. Falta de Rafa. 3 tiros. Chegou ben, pero baixou a man no xesto defensivo despois do tiro e penso que sí que falta. Non vou dicir eu nada desta falta indicada a Rafa Luz, que el non entende nin recoñece, pero sendo un pouco malo, pois non diría eu que hai moitas faltas deste tipo que ven esta temporada neste pabillón, cometidas a Corbacho sobre todo, e non pitadas, pero un feixe ben grande delas. Pero bueno, penso que chegou un pelín tarde e tal vez o xesto de baixar a man, non mantela arriba, foi o que propiciou que se pitara. Vimos a repetición, sí. Pero bueno, daba a impresión de que sí, de que baixaba a man. Anotou Pilepic o primeiro, 93% de fiabilidade desta persoal. Vouche contar unha desas que te gustan a ti, Tito. Sí. Eses cotilleos que te gustan. Sí. Prepárate uns días, probablemente a ver... Cotilleos sanos. Sí, sempre sanos, por suposto. Prepárate uns días a escoitar unha proposta de Blue Saints Mambus para modificar as designacións arbitrais. Creo que teñen en mente desde a directiva, dirección deportiva, creo que ademais teñen bastantes aliados na Liga para propoñer un sistema de puntuación de árbitros o máis puro estilo NBA. Os propios equipos punteen os árbitros e que haxa un baremo, unha especie de tabulación e en función dela... Que participen os equipos das designacións. E en función dela, pois se designará. Eso que creo, xa che digo que en uns días nos encontraremos na prensa e na realidade da ACB. Outra cousa que despois se faga, pero por lo menos presentar propostas. Sí, señor. Outra vez cambiaron o bloqueo na saída de Corbacho. Mira Hamel, hai falta persoal. Quedar emparellado con Grimao porque saiu Moerman na salida do último bloqueo. Deben de falarlo, ademais no tempo morto, de cambiar dese último bloqueo. Moi ben leído por parte do base, tratar de xugar con Kendall para xugar entre pivos, aí o vemos. E a segunda falta persoal de Grimao. Grimao, 8 puntos, un rebote e unha asistencia en prácticamente 17 minutos de acción. Pumprala posteando. Pumprala con Sisis, aí está Pumprala. Trataba de asistir a Kendall, tocou Mamadou Sam. Posesión Blue Saints Mambus. Está a facer un moi bo partido Pumprala tamén, tanto en defensa como en ataque. 41-35, volve Mumbrú. Perigo. 8 segundos, sí señor, 8 segundos de posesión, séntase Grimao, move Andrés, balón de Andrés, falta de Mamadou Sam. Ben bloqueado, buscado, que agora con Kendall contra Sam, aparte de que agora, despois dese bloqueo, tratara de recibir, claro, para anotar, o xogo despois da continuación dos bloqueos directos de Kendall aberto. Balón para Hamel, Hamel liberado, rectifica Mamadou Sam, segunda falta persoal para o xogador de Dakar. En apenas 5 segundos. A ver, a tiros para Robbie Hamel. Clarísimo. Pois o mesmo, ¿no? Xugar, facelo defender a un xugador de cara que ten máis problemas. Na liña de persoal, Robbie Hamel. Por certo, esta semana escoitábamos ao que era director de operacións de Minnesota Timberwolves, senón o culpable da fichaxe de Ricky Rubio, David Camp. Foi cesado, eu creo, é a miña opinión, polo cambio de fichas que fixo esta temporada e como acabou o proxecto, que ni siquiera entraron en playoffs e a cousa foi a pior. Foi cesado e preguntaron un poquinho sobre xogadores e tal, e falou de Hamel, que ten os dereitos Minnesota, e dixo que estaba facendo unha temporada brillantísima, non? Teño comentado con Moncho de Hamel que a xente da NBA o que lle dice que o queren para xogar de 4. Non para xogar, porque debes pensar o mellor que na NBA para xogar de 3, de aleiro, pero non, o que pasa é que claro, é un xogador para xogar de 4 contra equipos que teñan 4 abertos.
un momento, en momentos... Mira Mumbrú con Pumprela, sí, bonito duelo, aguanta Pumprela, balón para Sisis. Muy bien aguantado por Pumprela. Oye, que quedan 7 segundos, el lanzamiento complicado de Sisis, rebotea Corbacho, balón para Andrés. Muy buena defensa de Pumprela sobre Mumbrú, sí. 0 de 4 en triplas para Bilbao. Vaya a acabar la primera parte en Bilbao. Ataca Blues Monbus aquí. Marchamos rápidamente a Bilbao para ver. Oye, que hay tercera de Mumbrú. Falta importante aquí. Como decía, marchamos a Teopalau, Adrián, a ver cómo acaba esta primera metade. Melloraron e moito os caras cousas dentro da derradeira conexión. 4 arriba agora o Barcelona Regal. 36-32 reaccionaron os de Xavi Pascual baixo a dirección de Marcelinho Huertas con 5 puntos. Agora mesmo hai 20 segundos apenas por xogar. Tiros libres para a nova fichaxe pro grego Mavro Kefalidis. Imos ver se acerta. Tampouco, a verdade é que estamos llevando as costuras a este xogador dende a liña de persoal. O terceiro que lanza 0 de 3. Está castigando Aro Mavro Kefalidis na primeira aparición polo Palau, parece. De momento está o Barça aí aguantándose no partido, mentres aquí último minuto no SAR, ataca Blues Monbus, balón para Corbacho, Corbacho deixa para Kendall, problemas para Kendall, Kendall acaba sacando para Andrés, ollo que hai que tirar, Andrés para Kendall, Kendall para Hamel, o lanzamento de Hamel, non rebotea ese balón Mamadou Sam e hai falta de Pumprala. A ver, a tiros libres para Hamilton, a falta foi de Kendall, indican os colexiados. Haberá tiros, como digo, para Hamilton. Aproveitamos para volver ao Palau con Adrián e eses últimos segundos. Pois rematou este segundo cuarto. 3-7, 3-2, 5 puntos arriba o Barcelona Regal, que nos últimos 3 minutos e medio só permitiu 3 puntos de Unicaja, os 3 dende a liña dos tiros libres. Polo momento todo vai ben para os intereses de Blues Monbus aquí no Palau Blaugrana. 5 arriba o Barcelona, que está metido no partido, quere gañar, e iso son boas noticias pro conxunto galego. Pois de momento está gañando Barça no descanso a Unicaja. Aí está cumpríndose a premisa. Mentre xa saben, Gran Canaria está gañando tamén no intermedio por 25. Aí xa non hai nada que rescatar. No, hai que gañar. Hai que gañar agora mesmo e agardar que o Barça cumpra. E confiar, exacto, que o Barça. Exacto, que non faga como hai 2 temporadas precisamente, cando se mediu a Unicaja e por unha cousa destas, un biscotto dese que din os italianos, quedou fora da cousa Valladolid. Moi ben Kendall, moi ben a conexión poste alto, poste baixo, isto fa moitas veces o Chesmo Monbus moi ben. Bueno, unha ventaxa cómoda, de momento unha última posición para Bilbao. 5 puntos para Kendall. 8 arriba Blues Monbus, 10 segundos, 9, ataca Sisis, bloquea Hamilton, ahí está Sisis, saca para Moerman, lanzamento de 3 de Moerman, no rebote, toca Hamel, acaba estorbando de Kendall, Raúl, balón para Hamel y acaba. Acaba o segundo cuarto, esto está de momento fantástico, está gañando Blues Monbus, dando unha gran sensación neste primeiro tempo. Controlando a Uxue Bilbao Basket, hagas as aparicións de vez en cando de Mumbrú. Como digo, manexa o partido no SAR, Blues Monbus e no intermedio e o Palau, o que está gañando tamén é o Barcelona Regal. Estáse cumprindo a premisa no descanso, se acaban as cousas así, pero no descanso Blues Monbus está no playoff. Tempo de intermedio, tempo para tomarnos un respiro. Bueno, como están as cousas na xornada? Hai un dato que nos tranquiliza a maiores. Xa saben que Bilbao tiña unha opción de loitar por cousas nesta última tirada, era que perdese o CAI na súa casa ante Murcia, e no descanso o CAI está gañándolle por 35 puntos o cadro de Óscar Quintana. Así pois que seguro que no banco de Uxue Bilbao Basket teñen acceso a esta información e eles estarán dicindo aos seus xogadores que non hai opción de rebañar un posto clasificatorio, de evitar o Barça no cruce de cuartos de final. E iso, pois por suposto, claro que nos tranquiliza. Acaba de comezar o terceiro cuarto no Palau. Como vai a cousa, Adrián? Pois arrancou agora mesmo este terceiro cuarto no Palau Blaugrana. Aí ven o resultado 3-7, 3-2, 5 arriba os homes de Xavi Pascual. Polo tanto, o resultado que precisa Blues Monbus cando recupera esa balón Oleson, Movesada. En principio todo ben, todo polo cauce que máis interesa, como non, ao deporte galego. Por certo, Adrián, Mavro Kefalidis, primeiro partido, dicíanos nunha das anteriores conexiones que estaba tentando duramente contra o Aro desde a liña de tiros libres. En o resto dos conceptos do xogo, como se está desenvolvendo? Bueno, non hai que ser inxustos co grego, que chegou esta semana a Barcelona para cubrir a baixa por lesión de Jagüey. A verdade é que comezou moi forte cunha recuperación importante de balón, unha asistencia para
Wallace e tamén anotando os seus 2 primeiros puntos no Palau. Despois sí que é certo que non se lle ve que sexa o seu principal forte o tiro dende a persoal. Bueno, pois do club de Shaquille O'Neal e desde logo poñéndolle gañas. Claro que sí, Mavro Kefalidis no seu debut co Barcelona Rigal. Diáloga Costas Katsikaris co colexiado, cun dos colexiados. Acaba de arrancar o terceiro cuarto no multiusos do SAR. Lembren 45-37 na senda dos playoffs plus Mombus. Manexeu Diguar para Andrés. Andrés pide Kendall. Atención ao corte de Pumprela. Trata de enganchar aí Maisley. Diguar. Balón para Pumprela. O lanzamento aí ante Grimao e hai falta na loita de Pumprela. Sí, aguantou moi ben Grimao. Estaba a buscar xugar de Costas ao aro, que estábamos a falar na primeira metade, que fai moitas veces, pero aguantou moi ben Grimao e no rebote de ataque baixou a mao e fixo falta. Sí. Segunda falta persoal de Pavel Pumprela. Primeira de Blue Sense Mombus neste terceiro cuarto. Sisis. Arranca Hamilton. Esgota bote Sisis. Deixa para Pilepic, hai pasos de Pilepic. É que boa defensa de Brusels, negando os pases, aguantando un contra un, volve a sair moi enchufado en defensa Brusels Mombus. Le pasa o bloqueo Diguar, moi pegado. Moi boa atitude defensiva. Xa comezara moi enchufado no inicio do partido, e por aí quere volver o cadro de Moncho Fernández. Andrés, observen dentro aí a Maisley tratando de darlle vantaxe aos aleiros. Aí está Pumprela, balón para Kendall. Kendall buscaba Maisley, interceptou Herbel. Herbel na conducción. Herbel para Pilepic. Sisis bloquea Hamilton. Saca de novo para Pilepic. Lanzamento frontal. Lanzamento que non entra. Rebote para Maisley. Menos mal porque quedara só, completamente. 7 rebotes a la Maisley. 2 puntos. Boas perdas. Andrés Rodríguez. A penetración de Andrés. O bloqueo de Kendall. Andrés, Pumprela. Ollo que quedan 3 segundos. Pumprela para Andrés. Andrés de novo que corta, divide. Trata de asistir a Maisley. Aí a man rápida de Maisley. E ese balón será para Bilbao. Echou a defensa de Bilbao. Non había posibilidade de pase. Andrés o intentou por abaixo. A veces o intenta por arriba. A conexión con Mayri, que de momento non vimos hoxe ninguna. Estiveron listos aí tanto Herbel como Hamilton. Intuían o pase por arriba. Deron un pasiño atrás aí ao final. E aí foi onde taponaron a opción de... A falta de Pumprela o leva o banquiño e agora seguro que é Diguar o que se encarga. Ataca Grimao. A defensa de... no, está Corbacho con Pilepic. Aí está Sisis, axuda de Maisley. Balón para Herbel, o lanzamento de 3 de Herbel. No rebote Hamilton, chega por detrás Diguar. Bueno, rabuñoulle ese balón Diguar. Balón para Andrés. Andrés, Maisley, dentro. Asistencia Andrés. Quedáronse todos parados en Bilbao e aproveitou Bluesens. Sí, aí o vemos. Balance defensivo, faltaba Hamilton, pero bueno, outro calqueira, ¿no? Outro compañeiro a tapalo, pero estaba solo. Mira, ahora Corbacho, a man de Corbacho, balón para Maisley, Maisley para Andrés. Tratando de marcar diferenzas neste arranque de terceiro cuarto Bluesens Mombus. Corbacho, sai Diguar. Perseguido por Grimao. Grimao agora con Diguar, Pilepic con Corbacho. Aí está a penetración de Diguar, valente, chega Maisley, no rebote, falta de Grimao. Sí, pero aí falta de Grimao. Mayri domina debaixo dos aros, vai ben ao rebote de ataque, intimida, cando pode xugar ben o un contra un, está a dominar a Hamilton, está a impoñer hoxe. Camiño dos 10 rebotes a la Maisley. Sí. 3 tapóns, ¿no? No, un tapón. No, un tapón, 3 perdas, 3 perdas, un 4 tapón. puntos. Sí, pero bueno, hai cosas que non se ven. A intimidación non sae nas estadísticas, a súa presenza. Xogador revelación esta temporada na Liga Endesa. Kendall, balón para Corbacho. Corbacho con Grimao, recibe Andrés. Marca posición de Maisley. Saca para Diguar, hai falta de Pilepic. Sí, estaba na axuda Pilepic, deuse contra Andrés e de aí o pase. Falta persoal, segunda de Nikos Sisis. E atención no Palau, atención que hai estirón, momento importante no Palau, atención o que está facendo Barcelona Rigal, que comeza a botarlle unha man, non, dúas a Bluesens Mombus, consegue marchar ata os 9 puntos de diferenza, Adrián. Pois sí, comezou ben este terceiro cuarto no Palau. O Barcelona tardou máis de 3 minutos en anotar. Tampouco fixo Unicaja máis que nunha ocasión por parte de Chemi Urtasun, pero aí apareceron os canoneiros blaugrana, dúas triplas de xeito consecutivo do australiano Joe Ingles. Poñen 9 puntos arriba, como están a ver o Barcelona, cando Unicaja dispón de 2 tiros libres. O primeiro xa está dentro por parte de Kinsey. Polo momento 8 arriba Barcelona.
8 arriba no Palau e tiro libre para Kinsey e aquí Nossar, tempo morto na cancha que coincide cunha tripla de Dewar que deixa a diferenza en 13 puntos, máxima renta para Blues Saints Monbus, 50-37, parcial de 5-0 no terceiro cuarto. Sensacional arranque, Tito, de Blues Saints Monbus, Sí, a tripla de Dewar ademais despois de rebote de ataque de Salah Mejri, dentro fora con Andrés e unha asistencia de Andrés para o triple de Dewar. Como cualificarías a arbitraxe no Palau? Pois como debería ser, sen protagonismo para os árbitros. Tamén é certo que estamos no Palau. Vai ante Tommy Cherra, o rebote calle finalmente a Víctor Sada. 7 arriba Barcelona, move Ingles. E aquí Nossar están as cousas 13 favorables a Blues Saints Monbus. En acción Livon Kendall defendendo duro aí contra Lamont Hamilton. Segunda falta de Hamilton, terceira de equipo neste cuarto. Chegou na axuda Kendall, colocouse moi ben diante, provocou a falta de ataque de Hamilton. A verdade é que o Blues Saints Monbus aí moi enchufado nesta segunda metade, sobre todo en defensa. Entón, as 3 faltas de Mumbrú tamén, que agora volve á pista, fan que o seu millor anotador non estivera na pista, ¿no? Vamos a ver a defensa sobre Mumbrú agora. Será importante e tamén atacalo, porque está con 3 faltas, non olvidemos. Aí está Andrés para Maisley para Púmprala. Perros de Obradoiro Nossar. Quen ia pensar nisto? Cando aló por agosto, setembro, estaban aínda confeccionando equipo e pensando en como salvar a categoría. Aí está Andrés contra todos, ataque. Acabouse comendo ese balón, falta en ataque de Andrés sobre a posición de Herbel. Bueno, a principio de tempada que xogadores como Salah Mejri, como Pavel Púmprala, que prácticamente descoñecidos na Liga, de feito debutan na Liga Endesa, ¿no? O traballo do equipo que foi crecendo, empezou cos xogadores do ano anterior e pouco a pouco se foron incorporando os novos. Desde un traballo colectivo moi serio. Aí está Mumbrú, acaba secando Mumbrú, atención a ese dentro e fora, poderoso sempre aí Mumbrú, Herbel marcha de Kendall, Saman abaixo, interceptou Púmprala, balón para Sisis para Raúl deixa para Herbel, lanzamento cómodo de 4 metros que non entra no rebote rápido Raúl López. Sigo 50-37. Costa lle anotar a Bilbao, Costa lle. Menos de 6,5. Esa é unha moi boa noticia. Que está en 0 puntos. Sí, señor, sen anotar no cuarto. Ahí está o balón de Raúl, recibe Herbel, ollo na axuda a Andrés, Herbel con Púmprala, Herbel para Hamilton, quedan 5 segundos, Hamilton, anota Hamilton desde a bombilla, e ollo que vai haber técnica para Hamilton, se sigue protestando, a ver se lle apitan un non, encaras agora con Maisley, Maisley que lle di que siga protestando, e eu creo que lle cae a falta a técnica un non a Hamilton ao final, a ver, sigue protestando Lamont Hamilton. Por certo que estivo tamén na carreira por ser xogador revelación con Maisley, quedou moi retrasado nas votacións. Efectivamente, técnica para Hamilton. Un xogador que anota 13 puntos e casi 6 rebotes por partido, é dicir, estamos a falar tamén dun moi bo xogador. Fíxate que acabou unha votación con 28 puntos, foi o que lle deron os compañeiros e adestradores, por 65 de Maisley. Eso fala da boa consideración en que teñen a Maisley. Hamilton é un bo xogador, que está a facer unha media de 16, 15,4 de valoración. A ver aí. Non se ve... É que non se ve ben que... El golpe, pide un pavo que lle golpea coa man, pero non apreciamos aí. Pois isto que continúa. 13 arriba, 52-39. Manexando Blues Saints Monbus, a tripla de Corbacho. Non, no rebote Hamilton ante Maisley. Ollo que están picados, Atención a Hamilton e a Maisley. Bueno, está picado o xogador de Bilbao. Raúl López. Mumbrú, Hamilton, agresivo Maisley, ahí están saltando chispas, falta de Hamilton, falta de Hamilton y observa agora Maisley, observa a reacción de Maisley, ollo con Hamilton, que non está físicamente ben, está sufrindo, está con dores, con molestias, e todo isto acaba quecéndolle un poquinho máis o ánimo. O feito de que Maisley estese a impoñer, bueno, parece que o sacou un pouco das súas casillas. A verdade é que era un do bonito, pero Salah Mejri e Hamilton son xogadores que están a facer os dous unha moi boa tempada, sen dúbida, pero tal vez no Blues Saints Monbus bueno, fallou o primeiro. Aí hai que mellorar, Maisley. Aí sí que ten. Sí. Bueno, o partido está ben, ¿no? 13 puntos, sobre todo a defensa de Blues Saints está a funcionar. Decía que Salah Mejri tal vez é menos importante no Blues Saints Monbus porque as rotacións aparecen máis, ¿no? Aparece máis Kendall xugando de 5. E bueno, xugou como máis protegido toda a temporada. Ahí está Raúl, sae Púmprala, acaba sacando para Sisis que se tira aí contra todos, ese balón que queda solto, saca Mumbrú, balón para
para Raúl López y a xogada que vuelve a comenzar con Sisis. Sisis, Maisley, balón para Mamadou Sam y hay falta de Andrés Rodríguez. Chegou na axuda tarde. Terceira falta de Andrés, golpeulle co xeonllo a Mamadou Sam. Sí, todo observa pique Maisley aí co seu colega africano. Sí, todo pique que ten con Hamilton, todo contrario con Mamadou Sam, sí. E polo feito de seren africanos, son, bueno, pues probablemente, non sei, de logo está a solidaridade africana, ese sentimento de sí, moi atento con él, de continente e de país, non o tempo. Rapaces novos, espírito vencellado. Primeiro que non entra de Mamadou Sam. Segundo tiro libre. Bueno, que Bilbao sin Costas, Basile Yadis, sin Rakovic, con Hamilton, baixa, Sí, sí, es en Hamilton en condicións, claro. Hamilton en condicións. E que o dicíamos ao principio, entre Mumbrú, Hamilton e Basile Yadis, máis da metade de 2 puntos. Claro, é sen xugarse prácticamente nada, ¿no? Que a victoria do CAE, que tamén se nota. E logo ante este Blues Desmond Bus, que é un gran Blues Desmond Bus. Pero bueno, cuidado porque é un equipo formado por xugadores moi expertos. Mira, Pumprala, asiste para Maisley dentro. Escachona Maisley, dúas máis para Maisley. Pumprala buscando aro, sempre tratando de traballar. 16 asistencias en apenas 25 minutos Blues Desmond Bus, superando as súas medias por partido. Mumbrú para Moerman, terceiro lanzamento de Moerman, agora sí. Cuidado porque é un xogador de rachas. Agora Kendall fixo unha axuda un poquinho larga, chegou un medio segundo tarde, propiciou o tiro e cuidado con Moerman. Primeiros puntos para Moerman. Os tres do francés deixan en 11 a renda para Blues Desmond Bus. Busca dentro Kendall, perseguido por Moerman aí na loita interior. Maisley, Rafa Luz y de Corbacho. Kendall con Moerman, acaba sacando para Pumprala. Sí, no. Escapouse e pisou. Antes estaba a traballar Kendall para tratar de recibir de costas o aro, non lle pasaron. E tal vez así sí, para xugar de cara contra Moerman, contra Herbel, bueno, non ten tanta ventaxa. Estás achegando no marcador Unicaja en Barcelona. Malas novas as que nos chegan. Sisis, suspensión de Sisis, o lanzamento de Nikos que non entra, rebotea Maisley. Ese rebote de Maisley ponno nos 10. Sí, está dominado. Rafa Luz, balón para Kendall. Ahí vale a canasta sí. de Livon Kendall, falta de Mamadou Sam. Haberá adicional para Kendall. É o que estábamos a falar. Kendall é un xogador que cando xoga de falso pivo de 4, con seu defensor pode ter ventaxa, porque non olvidemos que é un xogador de 2-0-7. E aí sí que contra Moerman pode ter ventaxa e de feito acaba de aproveitar moi ben. Está insistindo nese balón interior. Claro. Está tratando de propoñelo o ataque de Blues Desmond Bus. Cando a ventaxa está aí, pois aí, en cambio Kendall cando xoga de 5, moitas veces atacando pois a Sam, os xogadores así, sí pode atacar desde cara, pero contra xogadores máis débiles físicamente está ben en buscalo de costas ao aro. 8 puntos Livon Kendall. Balón para Sisis, perseguido por Corbacho. Mumbrú con Pumprala, axuda Corbacho. Balón para Raúl, o bloqueo de Mamadou Sam. Raúl para Moerman. Moerman, axuda de Kendall, recibe Raúl, lanzamento de 6 metriños, dentro Raúl. Canastra de Raúl López. Elegancia xugando, é un xogador que ten unha técnica individual exquisita, Raúl López. Xogador que físicamente tampouco está a punto, non está ao 100%. Aquí está gañando por 12 Blues Desmond Bus. E no Palau achégase un non Unicaja cando a piques Pumprala, Adrián. Pois sí, achégase 40 segundos para que remate este terceiro cuarto. 43-41, tan só 2 puntos arriba Barcelona Rigal, que en todo este terceiro cuarto só anotou esas dúas triplas de Joe Ingles. O Barcelona que chegou a mandar por 9 puntos. Agora Dragic completa o 2+1 para quedar a tan só 1 punto do Barcelona Rigal. Veus abaixo o equipo de Xavi Pascual neste treito final do terceiro cuarto na faceta anotadora. Moitas triplas de Ingles, probouno tamén Alex Abrines e sobre todo esta está a ser a sangría dos Blaugrana, as perdas constantes de balón. 20 segundos para que remate este terceiro cuarto, así que imos vivir estas derradeiras posesións. Move Sergi Vidal, apreta Barcelona para quedar por diante no marcador ao final deste terceiro cuarto. Vai sacar adentro Vidal, amaga diante de Todorovic, non acerta, pero estaba aí Dragic. Ollo, malas noticias no Palau Blaugrana, ponse por diante, un arriba Unicaja de Málaga. 4 segundos por xogar, Óscar. Cambiaron as tornas agora, xa non podemos dar tantas boas novas. Estaba a falar neste campeonato de España Junior que se celebrou, por certo, con moitísimo éxito en Marín durante toda esta semana, que quedou Juventud campeón de España. Estaba a falar con Miguel López Abril, que falaba do equipo do Barcelona, que este ano Lorbeck
un xogador que agora vemos que leva solo 2 puntos, me parece, no partido, un xogador que se esperaba muitísimo del, que foi o fichaxe estrela para non ir á NBA. Bueno, un xogador importante. En ausencia de Navarro, outro xogador importante, o Barcelona tamén xoga bastante mermados en estes dous xogadores, porque Lorbeck non está a facer a tempada pasada ni muitísimo menos. Sí, señor, da sensación de que foi asegurarse un bo contrato e como que se relaxou un tanto. Sí. Sendo malo, sendo malo e pensando se falaba despois da tempada que fixo ano pasado de ir á NBA, o Barcelona conseguiu retelo, renovoulle e, bueno, pois non está a dar o rendemento que se esperaba dele. Pois aquí no SAR, xa ven, aplausos para Salah Meisley que se vai ao banco, aí aguantándose o fío dos 10 puntos. Blue Saints Monbus, entra Hamel, anota ese primeiro lanzamento Mamadou Sam que se animou nas últimas xogadas a tirar de 3. Síntoma indicativo dos problemas que ten na ofensiva Bilbao Basket. Que está a facer un partido moi serio o Blue Saints Monbus en defensa, está a xogar un partido, controlar moi ben o Bilbao, as opcións de Mumbrú no poste baixo, de Herbel aberto, estáse a ver que ten un partido perfectamente preparado, están controlando moi ben defensivamente a Bilbao. Aparte, claro, das ausencias de Costas e de Rakovic, pero a defensa é boa. Ahí está Corbacho, balón para Andrés. Pide bloqueo ahí de Hamel. Balón para Corbacho. Corbacho, Kendall para Púmprala. Y hay falta personal de Moerman. Otra vez aparecendo Púmprala. Ollo, que está Raúl López, que duce aí mancado na loita pola posición con Kendall. Se aí despedido Raúl López. Van os xogadores de Blue Saints Monbusios de Bilbao a interesarse polo seu estado de saúde. A ver se o vemos. Observen aí na loita con Kendall, Baixo Chan. Partido parado. Sempre aparece Púmprala para dar un pase, para dar unha salida ao balón. É un xogador espléndido no xogo sin balón. A falta de Moerman, terceira. Haberá tiros libres para Blue Saints Monbus. Están tanto uns como outros en bonus. Restablecido, veremos Raúl, Baixo banco ou non, observen arriba, falando con Kat Sicari, sí, vaise. Entra Sisis, marcha mancado Raúl López. Está tomando aire, eu creo. Golpe ese duro, involuntario que apañou con Kendall. Un xogador moi castigado por as lesións, Raúl. Está fallando nos tiros libres. As últimas accións Blue Saints Monbus. Jugador de un talento extraordinario, pero moi castigado por as lesións. Segundo tiro libre para Pavel Púmprala. Un momento importante no partido, manexándose por riba dos 10 puntos. Blue Saints Monbus no SAR. Hai que afianzar esa vantaxe. Adelantou Púmprala, 13 arriba, 11 puntos de Pavel con 3 rebotes. Con 5 rebotes, perdón, y con 2 asistencias. Mamadou Sam. Balón de Sam para Moerman. Moerman, Grimau. Vai postear a Corbacho. Aí está Corbacho, veremos a axuda de Púmprala. O lanzamento de Grimau ante Corbacho. A unha man anotou con moita sensibilidade aí no seu pulso Roger Grimau. Un xogador en moitos aspectos parecido a Púmprala, ¿no? Moi traballador, non é un gran tirador, postea, consciente de que estaba defendido por Corbacho, pois atacou no poste baixo. Andrés Rodríguez, atención ao corte de Corbacho. Mira para Corbacho, non, sague Hamel. Balón de Hamel, mete dentro, complicado para Kendall. Anticipa Mamadou Sam. Mumbrú, minuto 40. Ahí está Mumbrú, queda agora con Kendall, complicado. Saca balón para Moerman, pase extra para Grimau, que non se atreve. Aguantou moi ben Púmprala. 11 segundos de posesión. Axusta agora na defensa Blue Saints Monbus. Vais emparellar Hamel con Grimau. Aí está tratando de esforzar Grimau, a bandeja, aguanta Hamel, rebote para Kendall. Minuto 20 a 11. Este resultado vale aquí. Agora haberá que mirar pro Palau a ver se tamén nos vale o do Barça Unicaja. Livon Kendall. Púmprala. Andrés Rodríguez. Móvese Corbacho, sai Hamel. Métese para adentro Hamel. Buscaba se cadra, opción de un tiro aberto Andrés. Aí está Andrés, penetra Andrés, o lanzamento complicado, non entra, rebotea Sam. Non está atinado Andrés no aro, ¿no? Está a dirixir ben. Mira Moerman, o lanzamento de Moerman. Menos mal, non entra, rebotea Kendall. Sí, claro, non está atinado Andrés, dicías. No, está a dirixir ben o equipo, está a darlle calma, está a facer chegar o balón a donde ten que chegar, pero o único que lle falta é anotar, pero vamos. Menos de 40 segundos, berros de Obradoiro. Balón para Corbacho, aí está tripla de Corbacho. Falta en ataque de Hamel. No bloqueo. Sí, moveuse, penso que sí, sí. Haberá tiros para Uxue Bilbao Basket. No, penso que a falta de ataque, non creo que hace a tiros. Si é no bloqueo, a ver que indican os falta de ataque. Vamos a verlo. Aí sí, se move, falta de ataque. Razón. Volve Raúl López unha vez restablecido. Moverá Uxue Bilbao Basket. Gran ambiente no SAR.
Katsikaris, es un tipo elegante que nada máis chegar aquí a Santiago, primeiro que dixo foi que lle encantaba Bluesense Monbus, o que propoñía, o que apuntaba Moncho Fernández, que lle gustaba todo deste equipo e que estaba facendo unha gran temporada. Aí está Sisis contra Corbacho, falta de Corbacho. Últimos 20 segundos no SAR. Falta de Corbacho, tiros para Sisis. Parece que unha das consignas do ataque de Bilbao é atacar a Corbacho, ¿no? Cando lle toca defender no poste baixo ou cando ten que defender arriba, ¿no? É un xogador moi perigoso para eles e unha maneira de castigalo é facelo defender moito. A ver, a tiros libres para Sisis. 82% de fiabilidade para Nikos Sisis. Mais o banco Mumbrú, menos activo que no cuarto anterior. Y en Bluesense Monbus retírase Pumprala. Visiblemente fatigado. Faise Mumbrú, Faise Pumprala. Ahí está rápidamente. Acción-reacción. Cuando vuelva Mumbrú probablemente volverá Pumprala. Ahora que sí parece que la entrada de Pumprala poco a poco se fue, digamos, apagando o efecto Mumbrú. Sí. Estaba efervescente con Diguar. Sí. Segundo tiro libre para Nikos Sisis con 60-50. Baixa 2-10. Uxue Bilbao Basket. A 9 agora. Corbacho. No, sería bon irse ao final do cuarto con 10 ou máis, sí, verdad? Sí. Este ataque importante, xa con Rafa Luz. E con Jorge Sanz na dirección. Con Jorge Sanz, por primeira vez no partido. Sí, señor, de Jorge para Hamel. Hamel para Diguar. Jorge Sanz. O movimento dentro de Corbacho. Corbacho agarrado por Raúl López. Sí, balón para Hamel, lanzamiento liberado. Hamel, 3 de Robbie Hamel. Hamel para Poñero, 63-51. Final de película para o terceiro cuarto. Bluesense Monbus está 12 arriba. A Liga Endesa facémola entre todos. Isto é Actitude Azul. Endesa. Luz, gas, persoas. Bebe o mundo con Bifrutas de Pascual, patrocinador oficial da Liga Endesa. Bonito coche, pensando en los niños, ¿eh? Espacioso y perfecto para ir a trabajar. Hijo, te estás haciendo mayor. Nuevo Kia Carens desde 13.990 euros. Calidad con 7 años de garantía. Kia. Bueno, pois tripla final de Robbie Hamel para poñer un 18-14. Parcial no terceiro cuarto favorable a Bluesense Monbus. Está gañando o conxunto galego, renda por riba dos 10 puntos. En Barcelona tamén estamos todos agardando a que comecen os 10 últimos minutos. Como está aí a cousa, Adrián? Manda o Barça, manda o Unicaja, como está o tema? Xa estamos no momento decisivo. Pouco menos xa de 6 minutos e medios por xogarse no Palau Blaugrana. Moitas cousas que contar. Na derradeira conexión quedaban tan só 4 segundos do terceiro cuarto. Aí apareceu Marceliño Huertas para conseguir unha canastra estratosférica que deixaba un arriba o Barcelona Regal en estes 3 minutos 35 segundos xogados. Tan só unha canastra en xogo, a de Ante Tomic, que sitúa este 47-44 momentáneo. 47-44 para o Barça. Comezou o último cuarto no SAR con ese lanzamento de Hamel. Non puido no rebote Diguar, capturou uno Mumbrú. Sube bola Raúl López. 63-51 aquí, gaña Bluesense Monbus, cando hai tripla. Tripla agora de Sisis para poñer a 9 a Uxue Bilbao Basket. Foron dos defensores do Bluesense con Raúl e deixaron a Sisis só un desaxuste no balance defensivo. Castigou Uxue Bilbao Basket. 63-54. Segue cumpríndose a primeira premisa, gañan os galegos e segue cumpríndose a segunda. Gaña o Barça Unicaja. Kendall, lanzamento, puede haber falta de Hamilton, nada. Rebote para Mumbrú. Raúl López. Raúl perseguido por Hamel. Ahí está Hamilton con Corbacho. Mumbrú, no cambio con Corbacho. Balón para Herbel. Quedó Diguar con Ollo que quedan 7 segundos. Mumbrú, hay forzar. Vaya tripla de 8 metros y medio de Mumbrú. Castañazo, rebote Hamilton, falta. Despiste de Kendall no rebote, unha mágoa. Non bloqueou a Mumbrú. Perdón, a Hamilton.
despois botou Yamán falta. Perdóname, Tito, porque imos marchar rapidamente ata Gran Canaria. Se saben que outra das premisas era que gañara Gran Canaria. Apretou un pouco Valladolid na segunda metade, pero Gustavo non como maneira, ou non hai maneira, non? Acabou a posibilidade de Blancos de Rueda Valladolid. Chegou a poñerse a 10 puntos, pero ao final Gran Canaria sentenciou nos últimos 3 minutos 7-8, 6-2, máis 16. Herbalife Gran Canaria estará no play-off polo título. Bueno, pois primeira das premisas resoltas, neste caso non favorable a Bluesense Monbus, vai estar Gran Canaria, que derrotou por 16 puntos a Blancos de Rueda Valladolid. Reaccionou Valladolid, pero non foi suficiente no segundo período. E aquí se ven vostedes cos lanzamentos libres de Lamont Hamilton. Acaba de poñerse a 8 Bilbao Basket. Berros de Obradoiro. Tratando Bluesense Monbus de que non se meta na pelexa o cadro de Katsikaris. Trata de seguir Corbacho, perseguido por Raúl López. Balón para Hamel. Hamel forzando ahí a Herbel. Asiste para Kendall. Kendall con Hamilton. Pasos de Kendall. Unha xogada moi parecida a como acabou o terceiro cuarto. Daquela un triple de Hamel. Unha variante das salidas de bloqueos para o aleiro. Hai unha variante que sae Hamel aberto para xogar un contra un. O xogou ben, pero despois non puido resolver despois do pase. E agora volve Sala Meirri. Vai xogar con Hamel e Maisley. Isto tampouco é moi frecuente esta temporada, sobre todo no último cuarto. Bueno, Meirri é un xogador que está a intimidar, está a rebotear ben. Está crecendo e cada vez hai máis confianza tamén nel. Balón para Mumbrú. Raúl, diante del tenga Maisley. Que quedou Hamilton con Hamel. Indícalle Moncho a Maisley que mova os brazos, que intimide. Balón para o lanzamento de Herbel. Castañazo, cuidado todos, hai que poñer os cascos. Aguantou Meirri moi ben a Raúl por un lado, e por outro lado Hamel traballando con Hamilton para que non recibira. Boa defensa de Bluesense. Tivo fortuna aí Herbel, que seu tiro pegou no tabuleiro, porque ollo agora hai falta persoal de Raúl López a Maisley. Sí, está a decir Hamilton que a culpa foi del porque quedou emparellado. Raúl tratou de ponerse por diante. Bueno, a diferencia é grande. Está agarrando, estaba lle facendo o que podía. Primeira falta persoal, pero base de Bilbao Basket. Move Andrés, balón para Hamel. Pide Corbacho, perseguido por Raúl. Andrés, 8 segundos, posesión Bluesense Monbus. Andrés, balón para Maisley. Maisley para Hamel. Falta de Sisis na anticipación. Terceira falta persoal de Nikos Sisis. Sí, Bluesense xugando largo, sin prisa, cando pode correr, pois corre, pero se non, con paciencia, pois movimentos paraleiros, ou facer chegar balóns interiores, leva ventaxa no marcador, non ten ninguna prisa. Sacou Andrés, balón para Hamel. O lanzamento de Hamel non entra, rebote para Uxube Bilbao Basket. Chega Hamel, recupera Bluesense Monbus. Aplaude multiusos do SAR. Actitude, dende logo, magnífica de todos os xogadores de Bluesense Monbus. Claro que sí, vamos ver como acaba este ataque. Balón de Andrés, balón para Corbacho que queda só, lanzamento de 3. Non, rebote para Sisis. E atención, no Palau, a incidencia, partido parado, problema cos marcadores, Adrián. Problema cos marcadores, Óscar, que semella estar xa resolto. Apretaba a gravata a Jasmine Repesa no banco de Unicaja. Non me extraña porque este partido está a ser absolutamente desesperante para os adestradores. No Barcelona, constantes aclarades para Ante Tomic, que con 5 puntos é o único que anotou neste derradeiro cuarto por parte do Barcelona. Por momento o partido está en 3 puntos, 50-47, algo máis de 5 minutos por xogarse aquí no Palau Blaugrana. Vai a ver que sufrir ata o final, claro que sí, está gañando Barça por 3 e aquí houbo canastra de Robbie Hamel en a xogada conseguinte, na xogada posterior, falta persoal do propio Robbie, terceira na súa conta aí na defensa. Sí, que cambian no bloqueo, de Hamilton. Muchas veces entre os pivos queda el con Hamilton, entón trata de impoñerse por diante e agora usou o antebrazo e falta. Partido acabado en Madrid, Estudiantes 75, Juventud 112 puntos e acaba de meter Juventud a Estudiantes. Juventud que quedou campeón de España Junior en Marín este sábado. 112 puntos, increíble. Balón para Raúl, a finta, marcha de Andrés, lanzamento de Raúl, tripla de Raúl López. Atención a 7 Bilbao, 6:37. O que non quera sufrir, mellor que desconecta agora, Se vamos avisando. Andrés Rodríguez. Atención ao bloqueo de Hamel para a saída de Diguar. Estaban a buscar a Diguar. Aí volve Diguar tratando de enganchar o marcase de Hamel o lanzamento. Bueno, rebote para Hamel. Hai falta persoal, non me indican nada os colexiados na acción de Moerman. Unha mágoa porque collera moi ben o rebote de ataque. Parecía fácil, pero... Ahí está en otro lado Sisis, o lanzamento complicado de Sisis, acaba chegando Maisley para rabuñar ese balón e sacalo do aro. Moi ben Maisley.
Marca xogada Andrés Rodríguez, menos de 6. Preparado Grimao para entrar en cancha. Hamel, Diguar, Andrés Rodríguez. Ahora saída de Corbacho. Acelera Corbacho, observen arriba. Emery bloquea a Hamel. Ahí está saída de Hamel por otro lado, perseguido por Moerman. Ahí está Hamel, arma brazo, lanzamiento de Hamel, no, Maisley no rebote, hay falta de Hamilton que no indican nada. Maisley. Canastra de Salah Maisley. Dúas accións consecutivas. Primeiro barrendo o aro na xugada defensiva e despois entrando moi ben ao rebote de ataque, capturando o rebote de ataque e anotando. Estás a converter nun xogador moi importante, Merry, no Blues-Esmond Bus. Pois confiemos en Ante Tomic, que sexa Tomic, desde logo que o que leve a Blues-Esmond Bus ao capítulo máis alto, a cota máis alta na súa historia. Está xa o partido de novo en xogo no Sar. Parcial de 4-7 neste último cuarto para UXUE Bilbao Basket. Move Sisis, balón para Hamilton. Atención ao corte de Raúl López. Sisis con el Maisley. Sisis rapidísimo, acelera, canastra de Sisis. Sí, muy rápido. Anotó un Nico Sisis. Atención a Sisis, 14 puntos, 2 rebotes. Además alternando a posición de base e a posición de escolta. Na ausencia de Basile Yadis, claro, un xogador tamén importante. Diguar. Na anotación. Diguar para Kendall con el Moerman. Andrés Rodríguez. Recibe Diguar, agora no cambio con Hamilton, buscando unha opción. Diguar mete para Maisley, aí está o duelo, bonito Maisley, lanzamento de Maisley, canastra de Maisley. Ganándolle a partido unha vez máis a Hamilton, traballar perfecto para recibir, moi bon movimento, moi ben Merry. 23 de valoración Maisley, 10 puntos, 14 rebotes. Hamilton para Moerman. Grimao bloquea Hamilton. Grimao fronte a Maisley. Hay falta persoal de Maisley, será a cuarta. Sí. Cuando quedou no cambio, foi a buscar por botar a man, que non é innecesario. Aí, en ese momento perde o equilibrio, bota a man arriba, ten que aguantar cas pernas. Pero bueno, tamén o cansanzo, probablemente. Igual non pensa lo mesmo, pero dende logo estamos a mirar en 25 minutos. La valoración, 10 puntos. Son 10 puntos, 21, 14 rebotes. 21 de valoración. Son... Ollo con Bilbao, que nos comeza a preocupar. Neste rush final do partido anotou Moerman en 7, 69, 62, sí, 4, 24. Van a pelear hasta o final, é un equipo moi experto. Sí. Cuidado con eles. Cuidado con finais apretados. Como di Tito Díaz, o noso comentarista, un conxunto moi veterano. Finais apretados, aí eles saben xogar. Aí está Maisley, acaba chegando Moerman, básquet, e eu creo que non entraba. Pero saiu... Ollo que se mancou no cello esquerdo, Salah Maisley. Sí. Ollo. A canasta importante. O que pasa é que penso que o caer pisou pé. Sí, hai que velo. Adoitan a desembolcar unha escordadura normalmente estas xogadas. Vamos ver. O caer, observen. Aí, sí, efectivamente, pisa o pé de Moerman. Non parece dende moi alto, non caeu desde moi alto, pero sí que pisou o pé de Moerman. Dobra no cello e iso apunta normalmente a escordadura. Sí. Vimos ver, aí está de novo Salah Maisley, 12 puntos, 14 rebotes para él, xogador de novo fundamental en Blues-Esmond Bus. Sobre todo estas dúas canastas últimas, moi importantes para aguantar a diferenza do marcador. Pois ollo contratempo Tito, que non vai poder seguir, parece. Dicía 12 puntos, non 14. 12 puntos, sí, 14 rebotes. Hai que engadirle un máis, son 14. Esa estadística falta un rebote máis. Intimidación, traballo, aguantando ben en defensa nos uns contra uns. Un partidazo oxe de Maisley. Ahí está con Tomasco, fisioterapeuta, que rápidamente se va a poner sobre ese nocello. Importante, se vuelve Maisley para o concurso. Pro devenir do partido. Lanzamento de Hamilton. Bueno, vaya triplazo de Jamón Hamilton. Sí. Non é que leve unha media de 0,5 triples anotados por partido, pero de vez en cando sí pode anotar desde aí. 71-65, 3:50. Momento decisivo en Santiago no multiusos do Sar. Corbacho perseguido por dous. Acaba sacando Corbacho, que pide unha falta de Raúl López. Hamel, 6 segundos. Hai que mirar aro, bloquea Kendall. Aí está o balón interior para Kendall. Kendall que levanta esa bola. Muy dentro. Bien buscado por Andrés. Está pedindo falta Kendall, antes Corbacho. Están pedindo un poquillo de atención arbitral los xogadores galegos. No, pero canasta importante para manter a diferenza de estos 8 puntos. Atención aquí o ataque de Bilbao, balón para Hamilton. Hamilton con Hamel, Hamilton, pasos, non, Hamel, falta de Hamel, cuarta. Aquí está gañando Blues-Esmond Bus. Esta premisa estáse cumprindo, pero atención ao final en Barcelona, que iso é fundamental. Ten que gañar o Barça, Adrián. Fundamental de momento, todo vai ben. Vaya roubo de balón agora mesmo de Xavi Rabaseda, que conseguiu anotar. Ponse 5 puntos arriba o Barcelona Regal. O Unicaja desesperada, intentando triplas como esta de Urtasun sobre a bocina, que non vai entrar.
xusto cando queda un minuto para o final do partido no Palau, Óscar. 5 puntos arriba Barcelona Regal, que todo apunta que, salvo desastre, vexan a xogada clave, ese roubo de balón do canteirán Xavi Rabaseda, e diante de Zoric consegue a canastra que pode valer as eliminatorias polo título pro Blues Saints Montbus. Seguimos, Adrián, vivimos ese final de partido porque aí está agora mesmo a clave. Estamos xa nos últimos 50 segundos da temporada regular, tanto para Barcelona como para Unicaja. Move Lorbek ante Tomic, de novo Rabaseda agora para Marcelinho. Con isto acaba así, hai que facerlle un monumento a Tomic en Santiago. Lanza Lorbek, non entra, o rebote para Calloway. 34 segundos, move Calloway, o base americano do Unicaja. Buscan a Hurtas, vaise cada dentro, balón para Fran Vázquez, falta persoal de ante Tomic. 27 segundos por diante, o de chantada, bota fora Fran, por Dios, non metas estes dous tiros libres. Hai tempo morto todo isto nos Artras, unha última acción de Lamont Hamilton que aperta un poquinho máis aquí o partido. Tempo morto solicitado por Moncho. Ollo con Bilbao que se está metendo neste rush final. E atención tamén a eses 27 segundos no Palau Blaugrana. Vemos a Navarro que hoxe non participou. De Navarro que non entrou na convocatoria. 2 tiros libres para Fran Vázquez. 7 puntos por de chantada de momento. Vai polo aire o primeiro. Non. Moi ben, oíute. Empezas Tito a convertir. Fíxome caso, Fíxate caso. Empezas a convertir en misión imposible. Está Sarunas, Jasique, Vicius xa no parque. Vai co segundo Fran, o segundo dentro. 8 puntos pro ala pivot galego de Unicaja. 4 puntos arriba o Barcelona Regal. Non era mal fichaxe Fran en vez de Salah, Merris, e realmente se vai ao Real Madrid para Blues Saints Montbus, ¿no? Move o balón Sarunas, Jasique, Vicius. Menos dunha posesión xa por diante a falta de Andy Panko. Irá o lituano a liña de lanzamentos libres, todo un seguro de vida, ainda que mellor, pero sabe, non comentar estas cousas polo que poida pasar. 4 arriba Barcelona, presión toda a cancha de Unicaja, que non lle queda outra. Non sei como vai rematar este partido, pero por lo menos non podemos poñer en dúbida en ningún momento o papel do Barcelona. O primeiro de Sara xa está dentro. É o primeiro punto do lituano no partido. Boa segundo, tamén dentro. 6 arriba, tempo morto no Palau. Intentará xogar a derradeira baza Jasmine Repesa. Pois hai Unicaja exprimindo as súas últimas opcións de entrar nos playoffs. E atención aquí o lanzamento tripla de Moerman. Anota Moerman antes o fixera Blues Saints Montbus por mediación de Kendall. 75-70, menos de 2 minutos no SAR. Está perdendo Unicaja, está gañando Blues Saints Montbus. Ollo que pode haber festón en Santiago. Pode haber festón no básquet galego se se clasifica Blues Saints Montbus con 2 millóns de orzamento. Non falta moito, non máis baixos da Liga para as eliminatorias pro título. Comezarían esta mesma semana, entre semana mediríase o Real Madrid. Como dicía outro día o presidente Raúl López nos micros da Galega, que lles quiten o bailado, verdade? Pois sí. Non, unha temporada moi meritoria, pase o que pase, pero que increíble, o que pasa é que o que é máis probable que pase é que gañe o Obradoiro e que perda Unicaja. Sí, señor, agora mesmo todo pinta de cor branca e azul de Blues Saints Montbus Obradoiro. Balón para Hamel, Hamel para Kendall, percutindo con Hamilton, lanzamento de Kendall, bonita Kendall. 4 últimos puntos de Blues Saints Montbus. Desde o tempo morto anotou 4 puntos Kendall. O fan moi ben as continuacións dos bloqueos cando o pívot despois de bloquear vai cara ao aro. Aproveita moi ben estas situacións. Aí está Hamilton, Hamilton con Andrés, balón para Moerman, Moerman, saca fora para Raúl López, Raúl a desesperada Bilbao, balón para Sisis, lanzamento de Sisis, tripla de Sisis para poñer o partido en 4, volvemos ao Palau, atención Adrián que acaba. Pois quedan tan só 12 segundos, balón para Barcelona, 6 arriba, os de Xavi Pascual, vai se rematar o partido. Vai acabar o partido no Palau Blaugrana. Falta desesperada, quedan 9 segundos. A primeira das premisas necesarias para que Blues Saints Montbus estivera nas eliminatorias polo título están a piques de acontecer no Palau Blaugrana. 6 arriba, falta desesperada de Calloway sobre Xavi Rabaseda. O catalán xa está na liña de persoais. O primeiro xa está dentro. Anota o primeiro Rabaseda e aquí, atención, tocoulle na cabeza esa pelota a Mumbrú. Haberá balón de fondo para Blues Saints Montbus con menos dun minuto, con 77-73. Moverá o conxunto galego despois desa última tripla de Nikos Sisis. Ataca todo isto Unicaja, Adrián.
Vai rematar o partido aquí a tripla de Urtasun, non entra, da igual. 5-7, 5-0, rematou o partido agora. É o tempo de Blues Monbus, é o tempo dos transistores no SAR. E esta noticia que rapidamente ten que chegar o SAR. Aí é cando observen como ruxen as bancadas, escoiten. Xa chegou a noticia ao SAR. Ahí está llegando la noticia. Perdeu Unicaja. Vamos. Ahí está o berro na bancada. Vamos, que está aí, a 54 segundos e 2 décimas. Pero agora é importante que os xogadores teñan moita cabeza, ¿no? Perdeu Unicaja, Andrés. Non deixarse levar polas emocións. Perdeu Unicaja, Andrés. Aí está, Moncho, os afeccionados, xa o saben todos. Reacciona a bancada do SAR. Agora un punto de tranquilidade, Tito. Sí, e de cabeza, sobre todo. Non deixarse levar, estaba a decir, polas emocións, ¿no? Hai que xugar, un minuto e moito tempo en baloncesto. Bilbao é un equipo moi experto, ainda queda moito partido. Son 4 puntos. Son 4 puntos, entón, bueno, a pensar no que o están a facer moi ben, fixeron perfectamente o partido, bueno, pois seguir igual. Non quero pensar como pode ser o final de festa no multiusos do SAR se gaña Blues Monbus. Se acaba colitando unha siesta increíble. Va a protestar Katsikaris nese saque de fondo. A ver. Pero vai ser para Blues Monbus. Golpealle na cabeza Grimau, seguen as protestas. Vai Katsikaris a mesa. Sí, non estaba de acordo co saque de fondo. Eu creo que non está de acordo co tempo. Co tempo que lles dan, a intencionalidade da canastra, non? Sí, volven a poñer a conta en 24 e Katsikaris eu creo que indicaba que de 24 nada. Sí, pois moi ben Andrés, saindo para fora e volvendo a empezar. Pois sí, señor, ataque longo, non? Esa parece a premisa. Aí está Andrés, balón para Diguar, falta de Grimau, non? En ataque, acaban de habilitar a Hamel en ataque quinta. Uy, que falta de Robin Hamel, eliminado Hamel. Bueno, mira, as protestas de Katsikaris, o que non chora non mama, non? Acaba de protestar e, curiosamente, bueno, unha falta máis que dubidosa, non? En bonus, Blues Monbus. Non dá crédito Hamel a esa última indicación. As dúas últimas faltas de Hamel en bloqueos. Vamos a ver a repetición. Hubo unha antes que sí, que parece que se moveu, pero agora a mí non me deu esa impresión, pero bueno. Ademais coincide no tempo, ¿no? Katsikaris protestando na xugada seguinte, parece que... A mí hai un detalle que me resulta esclarecedor. Hamel non é un xogador que proteste. É raro velo protestar. E ese xesto del, eu creo que é moi indicativo. Escoitamos a Moncho a ver que vai pasar nestes últimos segundos. Vamos a ver. En defensa, cambio Black, ¿vale? Atento que eres tú el triple switch, ¿vale? En ataque, tíos. Si ellos fallan, vamos a jugar ataques largos. Ataques largos. Si ellos no fallan, vamos a jugar lo siguiente. Jugamos 2, contigo de 4. ¿Vale? Contigo de 4. No porque pueden cambiar. No que cambien. Pero sí hacemos pecho 3. Contigo de 3. Vale, para lo siguiente. Vete por el lado de Ben. Y esto es bloqueo. Vale, y Ben. Está a preparar o seguinte ataque. Vale. Para Diguar parece, ¿no? Vamos. Sí. Bueno. Últimos segundos, momento da verdade. Que temporada realmente extraordinaria, histórica pro baloncesto galego, para Blues Monbus, pro histórico Obradoiro. Sí. Estamos vivindo os mellores momentos en directo na segunda canle da televisión de Galicia deste equipo histórico do noso baloncesto. Aí está Monbrú, 46 segundos. Agora para Sisis. cambiarán no bloqueo e agora rotará. Monbrú, que tripla de Monbrú. Balón de Monbrú, queda curto, rebotea Kendall, toca Hamilton. E ese balón é pro conxunto galego. Sí. É que no bloqueo directo, estaba a decir Moncho, cambian e fan un triple cambio. O que pasa é que non deu tempo, leeron esa situación e foi enseguida o balón a Monbrú. Afortunadamente o tiro non entrou porque o xogador defensivo do Obradoiro reaccionou tamén. Aí está Andrés, balón de Andrés para Púmprala, ataque longo, esa era a premisa, se fallaba Bilbao. Sí, non hai presa. Andrés Rodríguez, perseguido por Monbrú, mete a man Monbrú, deixa que corra o cronómetro Andrés Rodríguez. Vamos, Blue Sense que está aí, balón para Diguar. Ollo que pode haber festón, Andrés, lanzamento de Andrés, canasta. Canasta de Andrés Rodríguez para matar o partido. Ollo, ataque de Sisis, o lanzamento do grego non entra ese rebote para Kendall. Vai a haber festón en Santiago. Increíble.
ver para creer. Blue Saints Monbus con 2 millóns de presuposto. Con 2 millóns de presuposto, un dos pobriños da Liga acaba de ver a balada e vaise meter na loita polo título. Acaba oitavo clasificado Blue Saints Monbus. A Miragre Tencor, azul e branca, teremos representante esta mesma semana nos playoffs polo título, Tito. Pois enhoraboa, moi merecido, foi unha tempada extraordinaria de Blue Saints Monbus, xogadores crecendo co equipo, para min, vamos, un premio moi merecido, non? Eu tive a sorte de xogar 2 playoffs polo título co Breogán nos anos 80-90, é unha gozada. Unha auténtica gozada que temos que vivir aí na pista en directo. Adiante, Sergio. La gran festa do Obradoiro. E a xente cantando, sí, vamos a Madrid, vamos a caminar a Pavel. Dice Pavel que esperemos. Pavel, hace tiempo me decías que tú mirabas para arriba y estáis en playoff. Vale, por eso estoy contento. Yo quiero hacer que has dicho y hemos hecho. Viene el Madrid, ahora a disfrutar, pero me imagino que pensar, ¿hay posibilidades ante el Madrid entre partidos o no? Sí. Playoff es para jugar, para ir como podemos y queremos jugar a los mejores partidos que podemos. Enhorabuena. Las palabras de Pavel Púmpera. Vamos a pillar a Andrés. Estamos con Andrés. Hola, Andrés. Vaya fiesta, ¿eh? Sí, no, lo habíamos dicho en un principio. Queríamos darle un regalo a la afición y yo creo que este es el mejor regalo que le pudimos dar. ¿Sabías lo que pasaba en el Palau? Sí, lo teníamos bastante en la mente todo el tiempo. Sí, porque había algún chivato que lo iba contando. Seguro, estábamos todo el mundo pendiente. Veíamos que teníamos el partido más o menos en una buena trayectoria y pues queríamos saber si... ¿Y ahora contra el Madrid qué? No, pues ahora disfrutar y ahora pensar en Madrid, a ver si podemos sacar eso y seguir haciendo historia. Enhorabuena. Palabras de Andrés Rodríguez, decimos. Estamos con Corbacho. Alberto, decíame Audi Norris antes del partido que se tocara Mau para darse suerte. Ha salido todo bien y bueno, ¿qué ha hecho el Barça, por cierto? Barça ganó, si no tú estabas fuera. Ha salido todo bien y nada, muy contentos por el sueño cumplido y ahora a trabajar al máximo para competir. ¿Sabías cómo iba el Barça o no? La primera parte sí, luego yo ya no tenía ninguna noticia. Bueno, ¿y ahora con el Madrid qué pasa? Bueno, pues a por ellos. Está claro que va a ser difícil, jugamos contra ahora mismo el mejor equipo de la liga y bueno, el sueño cumplido para la gente, a disfrutarle, nosotros pues a dar lo máximo. Gracias, Alberto, a disfrutar lo miudiño. Palabras de miudiño, a canción do miudiño que vuelva a sonar Rosar. Pois sí, dicíamos ao principio da retransmisión que o Gallá non fose o último miudiño da temporada e aí está Tito, aí está de novo miudiño soando con máis forza que nunca no multiuso pasar. Decía que Corbacho era a única persona presente no pabellón que non sabía que gañara o Barcelona. Pois para Corbacho de hoxe será un día doblemente inesquecible. Volvemos con Sergio. Y también por fin Barça nos ayudó un poco también. ¿Sabías cómo iba el Barça o no? ¿Perdón? ¿Si sabías cómo iba el Barça? No, al final en los últimos segundos estuve preguntando y no sabía. Pero ahora viene el Madrid. Sí, bueno, ahora tenemos otro reto. ¿Qué pasa ese reto? ¿Tú crees que puede ser? Sería la bomba, ¿eh? Bueno, todo es posible. Tenemos que celebrar esto y vamos a los playoffs para ver qué pasa. Bueno, pues a celebrarlo. Gracias, Limo. Gracias. Pois dicía que Corbacho ten dobre motivo, non só a clasificación para os playoffs, sino tamén o récord de triples, aí por riba dos 3,14 por partido que tiña establecido Sibilio, acaba con 111 en 34 partidos, outra cousa máis para salientar. Maisley quedará como líder en tapóns, en mates, Andrés en asistencias. E que máis se lle pode pedir a este Blue Saints Monbus con 2 millóns de presuposto, Este Blue Saints Monbus funcionou, hai que disfrutalo, porque, home, o Gallá que non, pero igual tardamos anos en volver a ver un equipo galego tan arriba, ¿no?
foi un ano extraordinario, un traballo extraordinario de Moncho, de Víctor, de Gonzalo, e a verdade un premio merecidísimo. Bueno, pois o festón nos ar que vais a tomar unha pequenísima, moi pequena pausa, nos imos a aproveitar e volvemos de contado. Pois ver para creer, son as 2:23 da tarde, vivindo en directo un momento histórico na segunda canle da televisión de Galicia. Blues Esmond Bus, o pequeno, facendo historia, facendo certa unha fazaña que poucos podían pensar nela. E clasificando os oitavo pros playoffs logo dunha temporada realmente espectacular. Gañou nas canchas dos 4 equipos de Euroliga. Deixou fora do playoff mesmo a un deles, a Unicaja. En esta última data gañou con un partido cheo de autoridade, de solvencia ao Xue Bilbao Basket. Victoria de mérito por 79-73. Xa saben que o Barça cumpriu, gañou no seu partido 57-50 a Unicaja e que noutro que estaba en xogo gañou tamén Gran Canaria por 78-62 a Blancos de Rueda Valladolid. Así pois, entran Herbalife, Gran Canaria e Blues Esmond Bus. Queda fora Unicaja. Seguimos con Sergio e con protagonistas na Festa do Sar. Hola de nuevo de Dosar, estamos con Miki Estobar. Miki, vaya fiesta, ¿eh? Madre mía, una pasada. ¿Tú esperabas esto o no? Bueno, yo estaba convencido que hoy el Barça iba a hacer sus deberes y que nosotros también y que íbamos a pasar un gran día. Es tu primer año aquí en Santiago, juegas poquito, pero ¿qué te parece todo esto? Bueno, es increíble, ¿no? La verdad es que yo creo que nos lo merecemos todo el equipo por todo lo que hemos trabajado al día a día y yo creo que se lo merece toda esta gente que nos ha apoyado en SAR, que nos ha apoyado en los partidos de fuera, nos lo merecemos todos. Gracias. A vosotros. As verbas de Miki García Estobar que nos van dar para poñer punto e final. Xa saben, esta semana comeza o playoff, xogarán contra o Real Madrid. Veremos como está Maisley, que xa saben que toda apunta que ten xa firmado para vender a campaña precisamente co conxunto branco. Aí está agora mesmo o morbo servido. E en fin, noraboa, Tito, eu creo que sea a palabra noraboa para Blues Esmond Bus. Esa é a palabra, o premio esforzo. Claro que sí, noraboa. E agora a disfrutar, gracias como sempre, Tito. E coas mellores imaxes, coas canastras que acabaron por asinar unha siesta, despedímonos. Sí, señores, Blues Esmond Bus acabou oitavo, disputará as eliminatorias polo título de Liga. Moi bons días a todos.